Estamos en directo, señor Cibrán. ¡Su! Vamos. Si queres podemos ir andando mientras a xente se mete tal. Mira. Ah, pono no, claro. Mira que gracioso. Oi, non me Quente dei. o chat, é lo que te Non ti, me podo, xa poño ahora. É que non me deixo mover isto agora. Ai, liáchela. A ver. Joder. Isto así. Vamos a meter un pouco máis para dentro. Ah, de volea. Nin co peixe, no. Veño! Cibrán, vi mal, lamentable. Vamos. Buah, que lamentable. Por que tes o trípode ao revés? Sí, Ah, pero espera un momento. Non sei se hai xente ou non vendo... Me cago en Dios, non dou girado eso. espera. Ai... Tes os datos activados, non? Home, claro. Mira, no, así está fatal. No, porque espera. Así, espera. Davis. No. No. Quedache moi empicado, meu. Que non che cortache a cabeza. Mais para arriba. Aí xa me moito mellor. Bueno, ti sabrás. A ver o ángulo. Sí, mellor. Está isto limpo? No. Espera que vou vos limpar, Hostia, que ben se ve, Home, no, pois se chega a ver mal un móvil de 1000 e pico de pavos. Hola. Tío, teño... Que vas? Joder, teño ojeras, tío, pero non é porque sea drogadicta. É porque te deixo entender máis claro que pasa na realidade. Non é porque sea drogadicta, que non me meto nada, pero... Levo chou... No, ide, veña. Conta que vas a facer. Non sei que vamos facer. Bueno, saluda a xente Que antes. vamos facer Cibrán. Entendes? Que facemos? Que queredes facer? Gestor de stream me chamaba. Onde imos? Pois ti saberás que eres o que faz o stream. De fixéchemo o dedo antes, É que claro, a xente non sabe. Buenísimo. Collimos un... Di Juan Castro. Un Por que muñeco- non te vas a tomar por el culo? É broma, non hai ningún Juan Castro no chat. Ah. Vale, a ver, que? Conta yo do dedo. Os muñecos estes de Navidad que abren os dentes. Chámanse cascanueces, pero bueno, os que abren os A dentes. partir de hoxe son cascadedos. Metiño o dedo, este apretou. E claro, apretou o puto dedo e rompeu mo casi. No, oye, fixenlle un pouco de pupa, pero porque teño moita forza na man, entonces non mido. E fixen ras. Ainda menos mal que foi o meñique, por chega a ser este, vai xogar o Rainbow su puta madre. Como sabe David, que lle está apuntando a cámara, ese pon modo teño que salir guapo. Sí es, No, eu salo guapo sempre. sí es. Como se vai eso? Hasta cajando son guapo. Bueno, eso xa é a confianza de cada un. Ah, sabedes que a Davis saludaron en Cancelas. Dixeronlle, Davis, e fenlle así. E non se pispaba. Dijo yo, Davis, mira ali. Estaba a chavala. E fai este. Can é? E fai un. Meu, se che dijo que saludes, era para que saludes ben. Saludei ben, coño. Solo que non me din conta, coño. Bueno, podía A ver. saludar con un pouco máis de... Onde imos logo? Pois iremos cara ao centro, non? Vamos. Hola, Lucas. Tu pollo con peluca. Hola. Que queres facer? Non queres probar un rollo deses de... Un cinnamon roll. Mira, que peixe. Probei un... É pois aquí non vi. No, porque claro. Fun vin é que hoxe fixeronme un favor estes chiquetes, porque vin de Londres e para que non pagar o parking fixen gastarlos a gasofa para que me foran a traer a buscar. Probei en Londres un cinnamon roll e gustoume, pero di Davis que os de aquí de Santiago que están máis ricos. Agora que lo direi. Non, dicen que a comida de Londres é unha merda. Polo tanto, fixestes unha regla de 3 Claro. e concluístes aquí está moito mellor o cinnamon roll que ali. Correcto. O que vos digo, vai, é que non hai máis. Blanco en botella. Ai, que plano máis bonito. Tamén, sabedes que fixen hoxe? Cando viñamos no coche, mandei a GPT que fixera un fanfic de Davis e Cibrán, estuve no lendo en voz alta. E agora quero o capítulo 3 da miña fantástica novela. É a cousa máis que me deu máis grima na puta vida. E tiña que ir escoitando mentres conducía. Eu creo que... Pero se vos estabades reindo. No, ahora diredes. Eu sí. Non me fixo gracia, non sei Pero daba que. grima, eu ríame tamén. Pero dache grima a ti, é o ficticio de... Caro. Muiño di que se pasa a saludar que anda a loitas coas migrañas. Pero si David non comeu un cinnamon roll en Londres. Tamén dixo eso diría. Non, pero a comida de Londres Co cual? estaba toda asquerosa, joder. Non comí nada en Londres que cundira, Pero que o fixo ChatGPT, non o fixen eu, o fanfic. Pero, Ah, pensei que decías o cinnamon roll.
Non, o cinnamon roll, o cinnamon roll despois de comer en Londres é o que cagas no baño, mijo. E sí que é un cinnamon roll. Que pasa? A ver, que bicho gratis. Home meu, ti sabes o mal que comí ali? É o peor sitio onde comí na miña vida. Home, claro. E fai 47 anos que non vai a Londres. Canto tempo faz que non vas a Londres? Fun en 2019, creo. Ou 2021. Non me acordo. Ou 2022, pode ser, non sei, non me acordo. Mi madre. Non, un ano destes. Fai non moito. Hola, muiño. Pon iria, que dis? Oh, cagaste la cafecha. Seguramente, seguramente. Ora diria. En 2018. No. Foi post-pandemia ou É antes? que non sei decir. O sea, foi despois ou antes da Eu pandemia? creo que foi antes, un ano, o sea, no mismo ano. Pero non sei. Foches en Edimburgo. It's Sí. not the same. Ah, É Reino Unido, é mesmo si comes igual. a ver, eu direi, Davis advirteume de que en Londres non se comía ben. E a verdad, eu non comín ben. Eu comín moi mal, de feito tiña unha fame. Comíme agora unha crispy chicken, unha hamburguesa de pollo, aros de cebolla e unha ración de patatas. E non comín helado por non sei por qué. Pero, que veñas dun país apetecéndoche comer unha crispy chicken. Sí, eso é pecado, Di moito. Eso é mortal, Di moito Eso é do país. mortal, eso é mortal. Eso é mortal. Podía, apetecíame máis sushi, pero non me caeu esa breva porque non íbamos pedir un bufete sushi agora. Sabes? Ves? Claro. Eu ainda yo comí. Patatas fritas, que Claro, ricas. porque vos non comeste de... No, Como que ahora, non comín? ahora mismo, comí sushi. Non me estás vendo a cabeza. Ahora. Sí, teño. Eres un puto enfermo. Cúndame, adiós. Claro, que eu veño do Burger King de comer dúas hamburguesas con unha de patatas, unha de aros de cebola e unha Coca-Cola. Aguántame un segundo, leva un momento isto. Que vou a resubir a historia. Que se non se estou aguantando da vaina. Un bo churrasco como adiós. Oh, A ver. my God. A verme. Que guapos son. Que va, broma. O que? Que di no chat? É pouca cousa por Eu non sei como non tedes o chat en oscuro, tío. Porque me gusta en blanco. Llevaré puta madre. Twitch.tv/Davis, no? Sí. Davis con dúas E's, verdad? Home, claro. Que non sei onde tes que non... Ah, en WhatsApp eu teño chico unha E solo. Moi mal. Entón a veces confundo. Porque moi mal. Porque con dúas. Sí, foi xa non se todo pasa, sí. Ni má, que nunca tes, ti, Bran. Sí. Non che vou dicir o que tiño tamén. Quero che moito, Ahora dalle un besito na nuca. A ver, queres... No, eso non é un besito. A ver, agáchate. Claro, non chegas. É que me estás poñendo chepa. Espera, que está mirando. Hola! Espera, que vou saludar. Vai saludar aí unha conocida. Esperamos aquí. Se fueron de... Que din aí? Como que non podo atender ao volante máis conducir? Máis... Como? Ah, ao voltante. Non ao volante. Que mal leo. Mi má, que ben se ve, chaval. Sí, a verdade que sí. Vese moi ben. Davis, non podo atender ao volante, mas escribir... Ah, vale. Que di este tipo? Estudiaste, eh? Que? Non escoitei o que dixo. David, chupa, man. Ide ao Tiger. Vamos ao Tiger. Sí, por supuesto. É que a mí Vamos a toy. ¡Ah! Como se chama? Son moitísimo. Fais outra vez? Non me sale, se me forzas non me sale. Vai, no. Eres, non o vou facer, pareces meu pai. Para, está che vendo o chico do coche que estás merrando. Rompeche un dedo. O chico do coche está vendo que me estás berrando. Se vai no denunciar. Vai no ti. O que? Fazer o qué? É que además mete o móvil estas entrañas. Que merende o puto móvil. Ese que te... Dame dos cachos de pan. Vamos ao Toma, leva isto, Tiger. que me pesa. Espera un momentiño a que resuba a historia, sí? Téñeme Porque explotado. eres un puto ansia. Téñeme explotado no meu propio Lorena. canal. É que me sona moitísimo. Pois Lorena, chamase, chavales, chamase Lorena, fai vídeos. Xa está subida, veña. Fai vídeos. Sí, en internet. De que? De toser, no. Mi má.
de vídeos de en plan, non de política, pero en plan como de falando así de cousas. Diante miña, que teño que andar así. Que parece que estou bailando. Vai caer o móvil. Maña. Que non, home, que como? Mañeira. Mañeira. Merce me entiende, sempre dis, fai outra vez, e eso é espontáneo. Ves? Eres un explotador. Vai caer Un un baneito Ui, perdón. iria. Vai caer un baneito iria. No, non o vas banear. Unha, porque, no, antes baneo a ti. Imagínate. Como me vas marear no meu propio canal? Como menear? Menear. Vouche menear a hostia tamén. Banea macona. Ai. Dios, este móvil pesa tanto. Pero tantísimo. Non é o móvil, é o trípode. No, é o móvil. Mi macho, cago en la virgen. É tan alto como a min. É tan alto como a min. Que? Facede un turno Tiger, a ver se hai cousiñas chulis. Ai, é que me encanta mo Tiger. Habrá Fomos cober- ao Pepco. habrá Non dille cobertura partí aí o dedo. Sí, no Tiger, sí, home. Mira, unha tienda friki. Que está sempre no mesmo sitio que pasamos. Queres entrar? Facendo directo. Vamos, ven. Preguntamos se pode, non? Bueno, vale. Preguntamos se pode, non? Sí, en plan, dille, estamos nun directo, podemos entrar? E diránlle, paso da má polla. Eu creo que te van a decir que xa está igual. Puramente. Fíjate, un chiste Ora xa buenísimo. está, xa pasou, ora non Pois non che escoito. Ai, mira, ese póster teño eu. Teño eu, pero en plan en pequerrichiño. Eres tú, literal, eh? E colegón. Que chulo. Hai moita xente, É moita xente. Ah, porque seguramente estén xogando xogos. Sí. Buf, cando me regalades unha figurita destas? Nunca. Entramos, se nos din algo, pista. Entre te dian, porque Ai, pero corazones, están a que están xogando? A Magic, non? Sí, Están xogando a Magic ou a Yu-Gi-Oh! Davis, están xogando. Merce. Que pasa? Entrei e cheiroume moi mal. Ahora entra ti e sal. Espérate aquí. Entra. Que? É que penses que vou entrar e vou absorber o mal olor? Ou vou no sumar? Ti entra e sales e dísme. Xa veredes, É que cheira aí dentro a jabalí, mira. Pero onde se meteu esta muller? Meu, Teso está falando de todo, mira. Encontrou. Aproveita. Que guapo sales, Vaya toma. Guapo como un pelo. Lambiache os codos, a mí. Toma. A que cheira? Sí que huele mal, sí. A verdade é que sí, direi. Pero que hai moita xente aí dentro tamén. Sí, home. Pero é que creo que con os ondos que están xogando a Magic, deixen preguntar. Cheira humanidade. Jódeme más que estás... Din algo no chat, que claro, eu non podo ver o chat desde aquí. Ah, bueno, sí. Menos mal que entra con vos porque eu nunca quero entrar. Date o pai, buenas tardes, xa chegastes desde Londres. Hola! Sí. Ah, pues non vi ese Sí. comentario. Sí. Ah, Sí ou non? Sí, no, non está. sí. Son guerreras. Hecho, te puxureche por Cristo, polo que máis queiras que dentro do Astora este de cómics e juegos de Santiago hai un tío que é igual a ti e estuve a punto de saludalo, só que lle vin o pelo un pouco largo demais. Levaba a mesma esquina. Como como se estuvera sin cortar o pelo 2 meses, sabes? Me dixen, hostias, Mira, unha Santa Cruz. que Santa Cruz? A bici. Santa Cruz de Tenerife. Ah, hostia, é que... Toma, lévalo ti. Sí, levo eu. Cun de Dios. Pesa a Dios. Ah, cunda Dios, pois xa me podes ir empezando a contratar como cámara, porque Vale. os xocas máis e vai, esta xente levan un puto cámara. Non que ti eres o gracioso do grupo Cibrante. Bueno, a min a pagar. eu, a partir de agora, poño así, estás. Ningún calcetines. Dis. Ningún cousiño en pañuelo. Xa chegastes de Londres. Non, cambiou Londres. Teletransportáronse. Mira que camas gordo. Me cago en Dios, chaval, parece unha belloa. Parece unha nandra. Insultar os comentarios. Meu, está obeso, chico. O can está obeso. Eu tapo a boca como nos partidos de fútbol, sabes? Para que non se lían as cámaras. Pero xa ver ben para que se che escoite. Sí, sí.
Sí. Pero era unha animalada, Era unha puta animalada de can, Aparte, era o mítico can, redondo e largo con 4 paus. Redondo e largo. Era un balón ou nun trípode destes. Un balón de rugby. Liberou moi. Como? Díxome, toma, tibriño, sé libre, dádome un calcetín. Ai, pobre. Queres que che... Podeche regalar? Podeche regalar? Estamos entendendo a broma do calcetín, non? Que é a broma do calcetín? Dixe Harry Potter, claro. É que odio Harry Potter. Por iso non dá. Bueno, da igual. Todavía es libre. Que fixo o chiste? Podeche... No, moi. Eloire gusta de Harry Potter? Moitísimo. Matou a mundo normal menos a ti. Moitísimo. Eres ti a única enferma que non lle gusta Harry Potter. Causime un ídolo ahora mismo. Iria, eu sinto, tío, pero dúchate un pouco. Non é que lle guste, é que me obliga a veras todos os anos todos. Guapísimas en Navidad. Este ano non me obligou. En Navidad, No, destronouseme un ídolo. O tigre está pa lía, vai. O tigre. O tigre, eu chamo tigre. Tal de por vida 21 Eu vivo en España. Cállate. Eu vivo en España, non é tiger. É tigre. Pero, oh my god, pero yo era native London, boy, guy. Digo, tiger. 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 Tigre, o tigre, vamos ao tigre. Tiger. O tigre é o que o tigre é o que tiñan encerrado, amigo, dos que estaban xogando Magic, que cheiraba aquelo. Entrei, amigo, Me cago en Dios. Non aguanto 20 Buf. minutos sem Ahora tamén che dixo, Estaba guapo montado. Chulo, Era ¿no? un xogo de cartas, non? No, o Magic é un xogo de bitcoins, de invertir Eu creo que acción. pasan as Séntense nunha mesa e din a ver quen ten o bitcoin, sabes? Antes de poñer as cartas na mesa, pásanas polos sobacos. Fijo, ademais. Non creo porque se escarale. Os sobacos ou as cartas? As dúas cousas. Pero a canta xente de aquí lle gusta Harry Potter? Eu pensei que era das personas normales, tronco. Eu teño un gusto propio, entendes? Gusto propio. Home, Si ves series que non nos hai introducidos a español. A verdade é que ti non te podes queixar do cheiro dos demais, Porque Por? ti ves cousas otakus, moi E otaku. que pasa? Nada, Pois tampouco é tan otaku, perdona que cho diga, Que? Que escala mata. As series que vexo non son tan otaku, son animes. A ver? David, que deixe de facerse duro cando chega a Navidad. O primeiro que fai é dicir teño pelis de Harry Potter descargadas e queres velas, pringao. Este ano nos vemos, xa teño excusa para non velas. Como? Vai nos ver igual. Que ti tamén queres ver Harry Potter, meu. A ver, mola, Harry. 10 puntos para Gryffindor. Dadesme un pouco de asco. Si non te gusto No, é que ti non xogaches o Harry Potter e la piedra filosofal no PC. Eu leín ese libro. Non é o mismo ler o libro que xogar o xogo. Co libro culturizaste, polo menos, payaso. Pero Harry Potter e la piedra filosofal, top 10 mellores xogos que xoguei na miña historia. Na miña vida. Eu intentei dar unha oportunidade. Ai, que está spooky. Ai, encántame, vamos. Porque non és capaz de ver a película inteira. E de abrir con plomo o xogo de Play, joder. Pois sí, Sí. Sabedes cal é a nosa misión de hoxe? Vamos a decorar o teu setup. Vale. E se acabou. Hai que estar atento á cobertura aí dentro, Porque igual non hai cobertura. Xa, pero alguén ten o directo aberto? Non che gusta un destos? Non. Parece Seguimos. despois de ir na bicicleta. Debes despois do camiño de Santiago. Aí o tes. Así lucía. Veña, vamos. Vale, vamos a decorar o teu setup. Cantas cousas queres de decoración? Esto. Vamos a escoller... Mira, chaval, ábrese. Como se abre isto? Mira, que guapo, mira. Flipaches. Flipaches, Pídelle matrimonio a Cibrán. Con eso non me Con este, 3 euros. No. Un pedrón así polo menos. Bueno, claro, dirías que deberíamos de pedir permiso. Chaval, estes dentes brillan. Non. Te imaginas de facer cousas con estes dentes brillantes? Mira pa aí, mira como lle brillan ao tipo. Chulada, de verdad. Si, no, malo será, ¿no? Que non creo que dijan nada. Co que facemos o retrasado, eu creo que o menor dos problemas é que o problema sea gravar. Mentre non rompades nada. Ai, encántame estas movidas. Tan chulas esas. Acabome de asustar porque non sentín o móvil no bolsillo. É que o testí. Non podo dicir nada. Davis, gústame este, pa que poñas.
No setup non sei onde. Pero é para poñer así. É para poñer na muñeca. Xa, home, pero estamos buscando algo para que poña Davis no setup. ¡Ah! Este tamén está chulo. Este gatito, non? Mira. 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 Au. Au. Davis, fai un daño, cabrón. Móvese. No. Ah, sí. Mira. ¡Qué guapo! É como un helicóptero. Ay, qué lindo, ay, qué bonito. A ver, ¿qué vas a poñer no setup? Quítame esto da puta muñeca. Eu non vou poñer nada no Sí, setup. claro que vamos A mí a- justo va- o meu setup en blanco. Vamos a decorar o teu setup para Halloween. Está guapísimo. Pues veña. Eu discrepo, A ver, a mí no me... ¡Oh! É bastante feo. Eso está máis guapo. Ah, que sí. Eso mola máis. Mira que chulo. Esa para poñerlo aquí no hombro. Pero falle falta imán, é polo así. No, mira. No, me cae, sí, sí. Mira un unicornio esqueleto, que chulo. ¿Dónde? Aí. No, hai que buscar outra... Mira, por que non poso unha calabaza? Pero onde o poño? Meu, no mueble de atrás. Que non se ve, é E moi dalle longe. volta a bola. Pois un gato negro si se vai ver no blanco. É moi feo ese gato. Que máis feo? Este gato ou cando tú a calle? O gato máis bonito. Faltando respecto histórico. Está guapo isto. Hai que buscar algo para o teu setup, olvídate. Cousas moi raras. Que seguramente cando entremos máis vai quedar sin cobertura. Dis? É que queres quedar aquí ou dar volta? Xa, tamén. Ti estate atento. Estate atento. Literalmente é o meu que estou facendo. Pon irio, oye, pobre can. Que? Para que é isto? Eu que sei, pero fai Pois fumo. lee, Mel Fabric Clean. Tanges Maskine Def... Ai, non, Ah, é eso. unha lamparita, creo. Pero que non, que vamos a buscar outra cousa para poñer. Este. Non nos gusta este. Está chula esta. Leva. Que fago con isto, merte? Polo no setup, tío. Que manía. Que non teño sitio. Para poñer... Pois mira esta calabaza. É para... Mira. Que pas palomitas. Sí, pero é útil e podeche decorar tamén. Ti tira con todo. Cala, David. Como se chamaba a tienda que fomos? No Pepco. Justo ya iría, collo. No Pepco, cousa... Coño. No Pepco. Cando vale eso? 6 pavos, Meu, queres yo levar a Iria? Levo yo. Pois así me gusta, leva. No Pepco, cada cousa que tocaba Merce, cada cousa que rodaba polo chan. Ese é mentira. Esa é unha mentira. Esa é unha mentira. Iria, valo querer? Que monada, sí. Vale, pois levo. Non, non a quero, pon. É que, ves, eu sei... Iria, eu non podo remar así neste. Eu non podo. Non podo. Acabas de dar unha patada a calabaza esa, cosa. Que na poña no medio, que na poña no medio. Que é eso? Que asco, tío. Patatas fritas. Pero a mí non me salen. Porque está pinchado, me colle outro. Justo. É que Iria está, hoxe está se portando mal, eh? Este sí que me gusta. Ah, Reventeite, meu. Ando que 2 anos brutal. que pesado, de verdad. Encántame. Fajo yo a Davis. Ok. Bueno, non que é moito Esa curro, é tío. de mineral. Miñanai tamén. Son chulísimos, Teño que levar isto, vou regalar a Pablo. Un perrito salchicha. Ai, perdón. Si é solamente... Pisoume. Que guapa camisa de Cibran, a ver. Dá unha volta, un 360 para o chat. Está guapa. Ahora sin camiseta. No, Ainda non. no. É que este gústame para levarlle para taco. Porque é un perro para xogar os cans. Xa sei que non é para xogar os cans, pero será para poñer no salón ou... Pode ser. Como peito. Para pintar... Está chula este. Sí que está chulo. Pero esas cousas sobran, coño. Despois están pola casa tiradas Que non sobran, coño. Yo, eres super... Aburrido, vale. De verdad, fillo. No, coño. Eso está guapo. Mira, esa man quedaba che de locos. Que se move.
Ai, é a cobertura, Non te- aquí sí que baila un pouco. Pois salimos, Ahora non? mellor, di. Ahora mellor. Xa, probablemente falle un pouco aquí dentro. Pero hai que dar a volta entera. No, pode salir por aquí, por lo menos. Ah, salimos por este? Ah, pues salimos. Veña. Cibrán, ven. É que eu non podo vir ao Tiger porque non me dades tempo que mire ben as cousas todas. A ver. Mira, vai. Davis, eu diríache que puxeras un fantasma. Mira, ese de aí o rosa. Pero non, que non me gusta. É lo que che gusta. Oh, ese está guapísimo, Mira este. Para os directos de terror. Pero que non se vai ver, está moi lonxe. Ti créeme que xa intentei poñer cousas ali atrás e non se ven ben, senón xa tería algo. Que mentir. No, porque che gusta o cho eu solo, así, sin nada máis. Ves? Más solo que la Wii. Non, pues nada. Me hace triste porque lle dar toda a volta. Bueno, non pasa nada, teño que vir outro día. E un tarde por aí. No, non me sona, verdad. No, creo que estaba permabaneado o meu canal. Pode ser, normal. Cortas bastante. Quen? Non vai poñer nada de terco de Iria, ves? Quen está baneado no teu canal? Un tipo. Permabaneado. Sí. Por burro, Pero eu, mira, antes de que acabe o ano, vou aconseguir que poñas unha decoración no teu puñetero setup. Ou de Navidad ou de Halloween, algo. De Navidad, podémoslo mirar. En Navidad che tiramos. Pois que lle comprar un árbol de Navidad e non me deixastes. No, pero podes poñer luces ou algo así detrás, sabes? Non me dices la man, Roza Chacel. Que iba a decir? Xa sei que non o vai poñer, pero... Que? Non lle contamos o chado o da China antes. O da China. O da asiática. A ver, o contexto é... Queredes... Entramos no Sephora? La verdad que a mí pela. Se queres, sí. A ti que? A mí pela, ma. E a ti? A mí dame igual. Que queres ir vernos a fora? Era ela que quería. Non é ela que Non sei que meu chado. Se queredes enter dentro de con Iria, así de veces. Foi Iria que puxo. Oh, o Sephora de Navidad! A movida é que onte subí un Tistos. Sí. E Tistos puxoseme repugnante. Ah, bo, racista histórico. E antes había... Non é racistada. Bueno, Un pouco. había unha china vendo o móvil. E dixo, esa fijo que traballa en TikTok baneándome. E dixen, estaba co móvil e decía, baneao, baneao. Pero, pode... Isto... Sí, é. Dis! Dis! No, home. A ver, Baneao. aquí tampouco dice. Vamos cara a catedral, así. Vale. Que ali non hai nada. Confirmamos racistada pon o Davis, sí, pon Bryce e pon Iria, mimada, di. O ese mima de Iria, Conoceu? Eso non é racistada. No. o mima de Iria é mortal. No, no. Home, a ver, tanto como malo, malo. A ver, depende. Ai, contaron a min un chiste outro día. De que... Que pasa? Que? Nada, nada. Hola. ¿Podemos sacar una foto con vosotros? Sí, claro. Es que somos mazapán. Sí. Me encantan los vídeos. É como sacas ti a foto? Ou espera, con selfie xa. Ou no directo xa salimos todos. Ay, bueno, hola. No, a ver, facede a foto. Claro. Queres Pero facer claro. co vosso móvil? Vale. Demasiadas cousas. Claro. Xa metes estímulo. Sí. Ponte aquí, Cibran. Comitísimas. Chao. Chao. Estuvo chulo, Ai, que bonita. Que linda. Hai que lavarme los cousas, Estaba yo apretando os costillos Buscamos, medíamos a foto. buscamos, Sí, buscamos, que pena que vou buscar unha oferta, vou facer unha oferta en LinkedIn. Buscamos persona para poñerlle unha movida aquí para que vaya grabando e para que vaya lendo o chat. Non pagamos. Ah, pensé que... Pero podedes vir con nós. Pero si xa estou tipo eso. Que calar, que así é de Lego. Pero íbamos contar un chiste. Pero o Conta, igual invitamos ao final. Se está, acabou a oferta de LinkedIn. Pero manda de CV, porfa. Ah, o con, como se di?
O CV o meu mensaje directo de O Instagram. CV, vaya nivel de Amigo. empresarial, Claro que sí. Maga, é pero que o mira, C, perdona, o que perdona, estos recursos humanos ahora. en bitcoins. No, é que os dos recursos humanos agora. Alto nivel. Mira, atendeme un segundo. Conto vos o chiste ou non? Conta, coño. Mira. No, pero a mí é que no, o que sí, bueno, vale, da igual, nada, xa está. Por que tanta volta? No, para nada, porque Temos sodes moi grandes expectativas, cabróns, e vai ser un no. mierda. Casi piso un truño. No, porque sodes moi cabróns. A ver, conta. Conta o chiste. Conta aí. Vale. En que se parecen un para home. En que se parece un barco, un puerto e unha familia? Un barco, un puerto? Sí, e unha un barco, un puerto e unha familia. Un barco, un puerto, unha familia. Que nas tres cousas pode estar moi jodido, No. Pero non sei. Pois que no barco e no puerto atracas. No, o sea, no, perdón, no banco, mas o puerto atracas. E na familia? Moi bien, gracias. Está ben. Non o pillo. Meu, É malísimo, é malísimo. xa sei que é malo, pero está ben. É cuñadez. Chamarlle chiste é... Joder, bueno, conto vosotros si queres. Como eso é peor. Pero bueno, no, home, é unha historia. Bueno, é que máis que un chiste é unha historia, sabes? Bueno, ahora Sí, prefieres? A ver, sí. Pois a historia é que isto era unha competición a nivel, como se chama, nacional, ¿no? Entonces participaban Di, verás un que fixeches gallego. unha versión mala do seu chiste. Non é o seu chiste, que me como os collos. Un gallego. E participaba un gallego, un catalán, un vasco e un madrileño. Por exemplo. Que si coño eran así diferentes, entonces era a nivel nacional. Diferente. Que sí, entonces o rollo era como lanzar un boomerang, sabes? Así, boom, a ver quen chegaba máis longe e tal. Pero claro, o boomerang non te volve. É que isto me liando. El tiraron unha movida, non? A ti quen chegara máis longe. Ah, Bueno, vai. espera, perdón que te corte. É que veixo aquí un comentario que me fai moita gracia. Boas noites, veño desde o enlace de Toto de Instagram. En verdade non porque o puxo mal, XD. Ah, como mal? Pois si me dixo Davis o enlace que é. Eu a ti maso, chi. No, Davis con dúas E e con B. No, que puxen como banda, non me... capaz. Como mos cuevos. Eu perdíme no chiste xa. Mire, me acaba de manchar la camisa y la cabeza con el agua de sus plantas. Me cago en Dios, vámonos de aquí que nos parten a casa. No, la próxima vez llama a la policía municipal. Me cago en Dios. Armouse el lío, amigo. Corran. Vámonos que ainda Pero quero mirar o chisme. Deixa daqui o chisme. Espera un pouco. Puxen twitch.tv/deibis. Ah, Devis. Ah, moi ben. Pois resube, non sei eu. Como fajo? Espera, déxame. Elimina, resube. Teño 20%. No, porque me tens que volver a... Teño 20% de batería, aviso. Canto? 20. Vale, está cargándome. Uy, espera. Que vuelvo a cargar. Espera, dame un segundo. Falle captura eso. Pero non me va a aparecer aquí. Dame un momento. Se te ha mencionado en 2 historias. Aquí está. Mira. Añadir a tu historia. Que ese tipo, Que sí que che dou fé. Deberon lle mollar a cabo. Teño moitos estímulos, pero non me dá A ver. É que me pos así tan a huevo. Como é o rollo? Paco. Si faimo un primer plano peor. A ser como a orella tamén, si ves que tal. Twitch.tv/deibis. Correcto. Ves como non é tan difícil? Para para llamar outra vez. Que non hostia. Si verás. Encántame porque non Vamos. suben os vídeos. Da Por? igual. Recargas a página e a Twitch e la pela, cero vídeos. No, Twitch está indo moi mal. Onte saltábame... Tive unha media de 25 no stream e saltábame todo o tempo que tiña 40 e pico, despois 16, pero seguido, sabes? Nun intervalo que dicir non ten xeito, non entra e sale tanta peña de golpe. Xa. Deixa ver, aguántache. Non sei canta batería teño eu tampouco. A ver, poncho aquí. 60. Que si, home. A mesma camiseta. A mesma camiseta que A Cigrán. mesma camiseta. Que guapa, É hora de iniciar unha conversa. A verdad que non. A ver, que din aí? Que casualidade.
O qué? Ide por un rollo de canela, que chulada. Queres un rollo de canela, Merce? Eu non quero, Merce non está. Sí. Eu iba a contar un chiste. Vale, un chiste. Toma, conta ti. Ti por non levar a jaitada esta, me dá amigo. pereza. No, xa A ver, vexo. leo, No, xa está, deixa estar. Se queres, leo. Perdón. Estaba que querían pasar. Bueno, a mí estaba apurando un pouco aquí o muchacho. Mira que chulo. Cibran, por favor, podes te poñer a altura de nós para así poder gravarche normal? Ah, perdón. Porque que, no, claro, no, si queres vai a noia, espérame con puñetero canelo A dos mí coños. non me chillo que se Tira pega un sopa. cabezazo. Chira. Yo creo que eran las de atrás, sí. Sí, me parece que sí. Tomade un xeado na zona bella. Apetece máis un helado ou un canelo? Canelo Álvarez. Un canela. Se queres probar ti, No, porque eu si probo é por vos. vin. Pero a mí eso me gusta. Ah, xa sei. Mira que bonito está Santiago de Compostela. Está ben. Celebrando mi temos que cantar cumpleaños feliz. Temos que cantar cumpleaños feliz. A Ovella Negra, Ángel. Andamos yo na catedral épico. Vale. Vamos a ir a catedral. Cumpleaños feliz a Ovella Negra. Ángel. Co Chamas. catedral de fondo e os tres facendo parvo cantando cumpleaños feliz. Vale. Mira sopa aquí moito, tío. A que huele? A sopa asiática. Da picante. Ah, no. La oveja. Ah, no, non é a Ovella Negra. La oveja. Cantamos o cumpleaños feliz igual. Cantamos igual, coño. Joder, perdón. É que xusto abrín Instagram e teño un mensaje de Ovella Negra de Ángel e non o abrín. E dixen, pues o mellor meteuse no chat de Davis. Bueno, perdón. Son ovellas diferentes. Son ovellas diferentes. Pero aquí moito barullo hai, non podemos calar un pouco a boca, non? Fame outra vez. Vai cantar David, sí. Pero é que canta. apetecíame comer. Que bonito plano. Vamos por aquí, porfa. Pero é que se eu valo pa cámara, en verdad, Vamos por aí, que lle den por. a creación de contenido, Vinde, eu teño vinde. que ser cámara. Sí, dalle. Cibran, ponte a altura de David. Dios. Que che vou decir, Tibran? Despois teño que contar unha cousa. Creo que sei. Que cousa, é un chisme. No. Non se pode. Creo que Pero é chisme. sí, é chisme. Anda É que chisme. caio. Anda un Anda momento. que caio. Anda un momento. Espera que é chisme. Mira. Espera. Mira, como conozco a Cibran que lle vou decir ao oído que me ten que contar e vai me decir que sí. A ver, eu falo mentre. Efectivamente, Que? Como nos queremos, amiga. Había alguén que eu conocía atrás. Había alguén que eu conocía. No. Que? Pero por que eres un puto emote así? Que bicicleta máis guapa, chaval. Pídella. Queres montar nela? Está guapísima, chaval. O de que ahora mismo David se acabe de emocionar máis por unha bicicleta que probablemente por calquer cousa importante da súa vida hasta o momento é digno de estudialo, Caime no xeo. Davis, di Cibran de ir por ali. Porque igual por aquí non. Pero por aí, bueno, pero tens que dar máis volta para ir á catedral, amigo. Por ali. Pero hai no xeo. Vale, pois vamos. Por eso hai menos xeo, porque dan máis volta. Tampouco das moita máis, Poñémonos exquisitos despois de ir correr unha carreira das tacos. Quero saber o Iba a decir chisme. antes que tiña fame, pero non de comida, tiña fame de algo así rápido. Eu teño un pouco de sede, direi, Tamén é boa. Podemos beber algo. Queres beber? Tomar algo. Cibran, eu quero un pouco de chisme. Contamos Afonso o despois. móvil. Conta-mo na orella. Conta yo a secreta. Ou conto yo eu. No, conto yo eu. Bueno, ahora xa está No, aquí. para, espera. Pero cala. Espera. Oh, bueno. Que chamou? Perdón, máis forte, sí. Que chamou? Sí. No, engaño. Aí, chisme, aí.
Sí, é verdad que te listo de caralla. Vou contar un chiste ao teu. Sí, a verdade é que é moi mal, David. Ti non ves que acabete o micrófono, nene? Cámara No, pero Marías, non se escoitou. pa cámara Non se escoitou, non o escoitei eu, meu. É ti que sabes. E se se escoitou, mira, suda má gaita. Non lle debo nada a nadie. hoxe. Eso, Bueno. dilo, tata, Eso- dilo, eso- reina. Eso ya 800. Dilo tamén. Cando chega, Hacienda Somos todos menos ti. non era un sitio de Fortnite, Hacienda. Sí, parecido. Sí, había, que alguén me confirme, pero había un sitio de Hacienda non sei que. Non sei, eu tantos sitios. Sitiosos. Mira unha moneda aí, merda. Que é de cartón, coño. É de cartón. Joder, xusto se girou. Dame un besito. No. No, que non estou cariñoso. Ui, A vernos. Merci, tío, non sei, non sei. A mí non me sona tal cousa no forrite. Que dice ratina? Que é eso? Aceleramos yo paso Non moito, que se vou lendo caio. Pero acelera para que se queixe. Acelera. Dalle máis, dalle máis. Que eu tipo incómodo, non me gusta. Da igual, pero para que se queixe, hasta que se queixe aceleramos o paso. É que si non se ve na cámara. Mira, están tapando. Meu, ande máis rápido, tes Que dúas non vou pernas. andar máis rápido que non veño correr, veño a andar. Va, non se pica, non se É pica. porque ya pela, fai de puta madre. Eras unha gilipollas. que queres? Mira esa estatua, parece un truño. Bueno, as túas comparacións a veces son... Van en rama, Cuidado que hai unha entrada e salida. xa claro. Pero por que non Bueno, estamos aquí para cruzar? Salidas hai moitas. Vamos. Vamos por aquí. A mí non me nisco un pouco, É de que? De estar de pé, supoño. Truño de que, David? Un truño, non sabes o que é un truño. Mirade que bonita é a catedral. Buah, está guapísima con esta luz, Agora volveu parar así directo. Debe ser porque se me está acabando a batería. A Iria que non sabe que truño botarás ti. Si, David, te veo a ver poucas veces este ano. Dile ao viaje que ten moitas ganas de vir a Santiago. Señora Mercedes, que? Estou mandando tomar polo cu. Alguén que lle fai falta, porque me cago en Dios. Aí. Arre hostia, tío, de verdade, Axudamos. Madre mía. Axudamos, che. Non, non fai falta, xa dou eu sola, feito. Eu se queres mando un audio. non fai falta. Que chulada. É chulo, non? Buah, vos imaginades vos vivir aquí na Edad Media? Non. Eu sería un caballero Sí, ti sí. De capa e espada. con espada. Eu que sería? Ti, Eu unha campesina, non, meu. unha monja. Eu, Sí. Ten moita Eu. cara de manxa aquí, miña prima. Que? a ver, tampouco te vai Que dixeches? moito, nene. É A ver, que... creando conflito. Moi manxa non serías. E ti que carallo sabes? Non. Bueno, verdad? Bruja. Sí, non? E ti? O que? A min que me harían nunha fogueira sen prosén, Non, Eu non. estaría cenizas. Eu sería o que vai... Eu borralla. Ti eres como o eucalipto verde, se non arde, amiga. Eso. E ti? Que Eu serías? bufón da corte. No. Escoitaxe. Eu un bufón da corte. E vai e di e giras en marcha. Plano final. Se fajo vídeo, ese é o último. Cuidado, Cibrán Herrero, din aquí. Ten unha boa vara de ferro. Carallo vou ter. Como se chama a cousa do Herrero? Un yunque. Yunque. Sabedes como? Irías con pantalón de trovador tocando a flauta, dixo antes. Que ser unha princesa, realmente. Sí, sí. No, Peach. Al Mario. no. E se facemos aquí de guiris, en plan como se estiveramos aquí unha ruta de guiris turística así rollo. De cathedral? De cathedral, please? Isis de Castillo. Castillo de Santiago. Pero se eres guiri non falas español así. E como falas? Meu, en inglés. Hola.
Fala en inglés, falemos Fala en en inglés, veña. Me puede... No, a partir de ahora inglés. English. No, my native language. ¿Me puede dejar la móvil, por favor? Man, I can walk in this We are street, going man. to Obradoration. Bueno, si forzamos o inglés xa, falalo mal. É dicir, xa falamos mal inglés, falando como sabemos, imagínate forzando para falalo mal, xa é unha deleita. No. Unha deleite? Falamos de leiva, dixen. Ah, Que di de leiva? non sei dis. Vou facer o das carreiras, a ver que carreira estudio pa ano. Sí. Vale, veña. Mira, dadme un segundo. Espera que se quite aquí esta chavalería que non me acordo. Pois que boa suerte, porque é da última vez que fui a facer o do árbol, tocou en matemáticas, e non sei sumar, imagínate. 1 más 1 son 7. E a única carreira na que estiven foi carreira blanca no Skyrim. Ala, vai. Eu non modo carrera. Cuidado aí con as letras, cuidado con os vocales, que aí se chamaron a vocal. A princesa Burtos. Era sempre E un novidade de aventuras. E non está a niña rata no chat? Quen é a niña rata? Carlita? Carlita. Carlita. Non está. Pois moi mal, Carlita. Vai checar un baneo lunes, vai xogar Rainbow ti sol. Cambiaste desme por Carlita? No. Eres ti que deixou de xogar con nós. Non, iso é mentira. Pois lunes xa sabes. Iso é mentira. Lunes ás 8 xogas. Non, cambiaste desme. Lunes ás 8 xogas. Tampouco me deixaste de xogar. Se non estás nunca. Mira como lle gusta facerse a víctima. A mí non me dixeron de xogar, Mira, mira. Ghosting de No. videojuegos nos fixaches. Ghosting de videojuegos. Mentira. Ghosting de videojuegos. Ghosting. Sin só foron os videoxogos. O que eu teño que beber, Acabouse amiguiños, eu aquí. Bueno, pois contamos. Ai, cumpleanos feliz. Veña. Enfoca a catedral, ben. En inglés cantamos yo. No. No, por favor. Ya es suficiente vergüenza cantar cumpleaños. Como para cantarlo en inglés. Estáis preparados? Dalle. Cumpleaños. Cumpleaños. Para, corta. Vámoslo facer ben. Vale. Eu estaba dando 100%, Unha. Mais deso non podo. Vale, pois ti, amigo. Unha. Que? Unha. Sí? Dúas? Cumple! Cumpleanos feliz acabouse. Toma. Somos... Dame a man. Teñen vergüenza. Cuidado. Encanta-me a catedral. É a primeira vez que deixo. Cuidado por estar seguindo. Evacuade, marchade, exiliade, emigrade. No, no, no. Que non podes, que che cobran. Se toca o tren, cobranche. Davis, podes, por favor, aprender a enfocar co trípode? Pois pono ben, dobláchelo. Unha pregunta para a marca. Así. En que momento se te ocurre berrar como se si fueres Meu. un auténtico becerro? Evacuade, retirade. Non sei, pero Con deso 700 quero personas. clip. Deso quero clip. No. É que non, é que estou sudando de vergonza ajena que me acabas de dar, sabes? Pero son guiris, non nos Mira, conocen. mira. Eu. Pero Eu é cando que me rodei. aínda que sea Eu cando me rodei. Non. Aí. eu miro unha cousa. Cando é que da igual que seas guiro ou non. Tío, un ruso ponse aquí a gritar e miras para el, meu, pois todo Obrador acaba de mirar para ti, por ser retrasado. É igual, home, non pasa nada. Da igual. Acaba de farmear unha hostia. É que se me revolveron as tripas da vergonza, meu. Quería tirar o mapa, así así. Eu son un sinvergüenza. Pa mira, os teus vídeos favoritas. Que querían? eso. Beber. Sí, quero beber. Que queres beber? Agua. Bebida. Podemos Pero- ir á Fonte dos Cabalos, non? Que fuente, oh, A da Quintana. A das platerías. O peor é que o día en serio. Eu teño bebido desa fuente, non me pasou nada nunca, Eu non bebería de aí. Vamos a tomar algo un sitio, hombre. Un agua. Hai varios. E varas tamén pa espalda. Varas é que che tiña que dar, amigo, despois do que fixestes. Non foi pa tanto, non gritei tanto. Gritei tanto ou non gritei tanto? Non gritei tanto. Non gritei tanto. Meu, Davis, fixo eco. A min dixeronme... No, Davis, porque Davis, para. Fixo eco. Estaba- Fixo eco. Estábamos na esquina. Non Se, estaba- no. se gritas David, aí, no. se gritas aí, vai facer eco. Pois vas ti e gritas ti soliño, sí? Veña, va, vou. Eu marchome. Ti fai o que queires, eu paso. Ah, vale. E creeríamos que... Vale. Ou gritar, saltar salto, se queres. Foi falar fuerte. Eu non- Fuerte... Queres que grite? Porque- No. No. Non é necesario, gracias. Non vou gritar. En verdad que dois unha felicitación de cumpleanos e
Rara. A min intentaxe Pero bueno, corregir, dixéchedes con ganas e metinlle ganas. Aproveitamos para decir que muchísimas felicidades e disculpádenos porque o chaval non... Nos intentamos, poñémoslle ganas, pero ele non nos axuda. Meu. David, confiamos en ti. Ahora que non cousa Que na bonito, carreira- demos a man. Que sempre fai o mismo. Apreto as costillas. Deixa apretar os dentes. Pero así feiche cintura, Cibrán. Para as costillas flotantes, apretas, xa sabes. As costillas flotantes non é que se van sacas flotar. de chupar a jaita. Os tipos saben. Mira como sabe de movida. Eso é porque alguén o buscou antes. Vamos ao árbol de la ciencia, ou como carreira se chama das carreiras. A ver que carreira estudiamos po ano. A min creo- A carreira que toque matriculación na Eu UST. creo que me vai tocar para o ano que ven a de pedestre de Viver de Mirán. A ver se me toca. A se non é de Brión, que é cerca tamén. Ai. Non, eu quero ver o clip, quero ver o puto clip. A parte Merce fixo. Home, tal cual. Home, porque é que polo grito que soltas, parece que se desprendeu a puta torre da catedral, me entendes? A torre de Ángeles. Estaban discutindo aí, non? Non sei. Sí, verdad? Oxe, o mundo está discutindo moito. Porque sempre que quedamos hai NPCs que fan cousas raras. Buah, contaste yo da tipa de Padrón cando fomos na bicicleta, ti máis eu? Conto yo aí, mira. Había unha tipa que estábamos na bicicleta e de repente tipo iba andando. Pero non iba andando reto, iba andando xa así. E de repente ponxe. Pero literalmente isto, Isto, sí. Así, tal cual. E non o fixo... Foi un rato largo. Sí, foi. sí, si pasamos... Iria, colle, espera, ¿cómo que las costillas flotantes para chuparse el qué? Di la oveja. Explica, yo Davis. ¿Para chuparse el qué? As costillas, un churrasco de costillas. Este chaval. É tonto, ponte. Podes... Queres berrar menos, me Teño cago máis en cousas ti. que leer, che vas a prestar atención un minuto, que parece que tes TDA. Che, es la bacha ou non? Ah, pela. A ver, Até cual. Collede algo de beber en algún sitio e divos tirar na Alameda. esa é boa. Esa é boa. Aí Merce tendría que haberte dicho que te ponía las gafas de lentilla. Sí. Esa é boa tamén. É que me asustei tanto e dome tanta vergonza que xa non me dou tempo. Volvemos ao simulador. Poño meu. Sí. É así, non? É que non sei como vai eso, nunca o fixen. Pero vos que eu teño 18 anos, acabei a EBAU. Ten que O ano ser de- pasado, só que estudei ano sabático. Acabáchelo, sí. No, le ponemos uns poucos, Che, que vai ser algo de 18, levamos uns poucos. No, que teño 18 anos. Sí, tes. Mas algún máis tamén. Teño 18 anos, acabei a EBAU e vou elegir a miña carreira. Pois elige. Ars. Eso que é? Ars. O do Simpson. Quizás las banderas. Artes. Eu creo que sí, que solo non lle collía espacio. Fai ti ahora, Non lle vale. collía espacio para ti. A ver, ahora ti deis. Pero como é? Pero non leas. Que teño que facer? Non leas. Pero solo levantar o brazo. No, colles e fas así ou así ou así, o que queiras. En plan, colles un lado. Que acaba. Biología, bueno, pues te péjache. Sí que ahora ti, Cibran. Ide ao Tiger a comprar plastilina. É que eu xa vin en plan. No. O sea, eu xa sei onde quero poñer a man, pero entón xa non podo. A ver, como é? Que faz tipo? Teología, a estudiar a Dios. Que é iso? Arroz. Arroz. Vamos! Eu quería aquí, non sei onde está. Ah, pois non sabía onde estaba. Link mal. Podemos facer un concurso de plastilina, non é mala, Pero comprar plastilina ahora e manchar as mans con plastilina. Se queres, vamos. Pero... Agradece yo. Que? Gracias, Pablo, por ese Prime. Abro 203. Pablo 203, nin Barra 200, nin 204, nin 206 menos 1. Podes poñerlle solo un pouco máis de énfasis cando agradezas algo, porque gracias Pablo polo Prime, nin 203, nin 204, moitas gracias. Esta é a miña cámara. Que parece que sona morto. A ver, espera que me vexa. Non me jodas. Espera. Joder, cómo tarda esto. Bueno, por si acaso, Pablo, muchísimas gracias. Suscríbete para o mes que ven, e para o seguinte, E se queres dar cartos a Davis, dallos, porque así comparte con nós. Muchísimas Sí, gracias. deixo Davis que si ten isto, vou non deixar grabado, que dixestes no Burger King. Si ten un Bitcoin, véndeo e vámonos de vacacións os tres. One Bitcoin, One Bitcoin, we fly travel. to the destination, I don't know. Pero que ejemplo- non empeza a poñer peros, amigo. Cada quen paga o seu. Montepela, sabes canto vale un Bitcoin? 96.000 euros, que mirou antes. Con 96.000 euros, ainda vamos de vacacións. 3 periódicos. E poden escoller, eu escollo a de Galicia. Con esos 96.000 euros, vamos os tres, facemos contenido, volvemos e ainda che sobran cartos, amigo. Deberos un churrasco. Tamén. Pero, mira, eu debo... No, para.
Débolles un churrasco porque o dixen, pero que estes nunca poden. Mira, non pode No, collelo. o de que me estés facendo a perrada de levantar o móvil para non collelo e dices, no, no, xa está, no, quedou retratado como amigo é así, non, me cago. Lástima fora. Bicho, esto vai me desmontar un día. Dobloume a muñeca. Meu, pero non me agarres. Ahora, David nunca debe nada, David siempre ten excusa. Meu. Eso é verdad, no, meu no. Vale, ahora vou dar eu a miña experiencia, a miña voz. A miña experiencia é a tua explicación. Eu dixenlles que lles debía un churrasco e desde que lle dixen que lles que estou lendo o chat un momento. desde que lles dixen que lle debo un churrasco, desde que lle dixen que lles levo un churrasco están todos os días. Eu non podo. Canto dixo de ir comer o churrasco? Nunca. A min díxome unha vez na bicicleta, direi. Pero Díxeme, díxome. a min nunca. Decidiría e Eu- imos. Como que decidías invitas ti? Pero que eu non podo facelo na casa. Pero que invite... Cando Pero, podes ti? eu, na miña casa ti Mañán á tarde facemos un churrasco. Mañán, No, que o que non me podes avisar é con 24 horas, Eso que tamén é é verdad. o que che gusta a ti facer planos. A mí avisádeme e pago. Avisade, no, tal día. Eu podo sempre. Tamén é verdad. É que xa vos levo dicindo un mes ou máis. Eu podo sempre. Él quere pagar, pero xa organizamos nós. Paga se organiza. Vale. Tamén é sério. Vale. E cando podedes logo? Eu para a Podeu semana. modo man, Meu, pero ti jarraste como e sonou? fincho, sí, xa, sonou a roto, sonou a rompido. E logo isto, joder, que dades comento no bolsillo, deixa de cargar. Ten batería xa, bien. Un pouquiño teño. Queres que... No, solo teño 13. Eu teño 45, 44, pero máis un. eu quero beber un pouco, é que vou morrer a Vamos, sede, vamos vou me beber. deshidratar. tienda, compraron a Vou me deshidrating. Ao fondo desta calle hai unha tienda así rollo ultramarinos. Entras, pilles un auga e imos para a Alameda. Sin pagarle marcho, dis. Sí, Está ben. pagamos yo co Bitcoin. O Bitcoin, sí, o... Mira ese chucho. Hai unha fonte aí. Meu, non bebas de aí. David, non é beber de aí, non. Por favor. Eu creo que chega un punto onde vos pensades que eu xa son salvaje, sabes? E bebo de charcos e de... Bueno, non te- na fonte de Noia bebiches da fonte, que vino eu. E que pasa? Esa agua está buenísima. Cibrán non bebería de aí, fijo. Bueno, pues Gibran. Non sei que fonte é. Unha de Noia. Pero que fonte? A que vi... Meu, todo o mundo colle agua dali? Sí. Sí, claro. Eu... pode ser que tamén. Que me dixas ti, home, na Plaza da Quintana, beber na fuente aquela, bueno, veño, vale, vou cho comprar. 1000 kilómetros. Pero o resto... Xa. Si é fonte porque hai agua, se hai agua porque se bebe. Estou enfocando ben, porque non sei se estou... Sí, está ben. Estás bien, estás bien. Canto mides, David? Eu, un 75. Por que mintes? Un 80, home. Xa É te... verdad, que che están preguntando. Pero quen o se pregunta? tiraron bits Quen o pregunta? na oveja. Un 80. Tamén, que borde. Chichito. Non son borde. Son esquina. Di Lucas. Un 83 diría. Non son un 83, nin de pau. Diría, un 83. Eu creo que non chego un 83. Un 81 como moito. Pero un 81 9. Non fadaches? No, Ah, por que? No. No, teño sede solo. Vese moi ben, non sei como se ve aí, pero... Hostia, que cara, todo. Que é eso? Un Ti rape. que sabes de peixes? Rápido. Rápido. Ese peixe verde. Isto parece outra cousa, É un peregrino, va. Que peixe verde? Ese, o que está aí en Río do Pulpo. Ah, ese é un... ¿Podemos sacar una foto? Sí, claro. Claro que sí. Saca una foto. Que te conté a chica, que é a única que tienes máis. Ah, es que está libre. Sí, claro. Si quieres, sí. Aí. Listo. Fixen varias. Sí. Gracias. Gracias, chao. Chao. Mi má. Qué linda. Sí. Pero No, nena, ¿puedo salir? Sí, pero hombre, claro. A mí o pai asustoume. É que me fixo así, mira, literalmente. Eu, hostia, que fixen mal.
Que fixen mal. Estuve a punto de decir como no colegio. Eu non fun. Ai, pero cortaronos a clase de peixes. Bueno, pues Ah, ya igual, está. Jolín. Sabes, contástelle cando fomos a Gijón, que fomos ao acuario, e estábamos dicindo que peixes eran, e dicíamos, Buah. mira, poñedesvos no cartel e eu dixovos que peixes hai. Acertaban todos, cuidado. Quen? Oh, no! Aí está, Lucía. Lucía, esa é outra. Temos que ir á granja. Sí. E facer Ia. un vídeo ou un directo ali cas vacas. Buah, nunca vi Un vídeo do casvaco estaría ben. Nunca vi unha vaca tan grande. Eso era unha David, son animalada. vacas? No. Que cho diga Lucía. Pero Esa que é unha vaca que é un tractor. Era unha animalada. Nunca vi unha Pero é unha vaca ou son todas? unha vaca o sea, a máis grande que vin era unha animalada. En serio? Era unha puta salvajada. Pero esa vaca non vi, non, Lucy? Estades me ocultando información. Pa moitos Sabes quen pode... Perdón, que gritei. Lucía, tens que descargar un xogo que vale 5 euros para xogar ao de escalar. Dixeches 5, procuro te la inco. Le falta calle. Sí, en coach. Vamos. Pero xogamos o de escalar, xa foi unha sí. Pero o de escalar con Lucía pode estar ben, porque pode ser máis de 4 ou non? Solo 4. Non sei. Hai que mirar. Bueno, pois senón que se rota a xente, hombre, ya. Claro, comigo xa que non queredes xogar ao Rainbow. No, eres tía que non queres xogar con nós. No, mentira. No, eres tía que non queres subirse a fama e non xogas ca plebe. E con quen xogo se non xogo a nada? Solo traballo, amigo. É que está o rollo que eu traballo, non como outros. Hostia! Fundiu o peito que a espalda. Ah, modo, ai, hoxe está sensiblón, Que algunha vez que me mete cada hostia. Eu non se meto hostias, Pois estamos jodidos. Porque era aí antes e agora non hai... Ah, hai ali, Cibrán. Que pasa? Que están aí a jarabexar? Ah, el afilador. Ai, Lévalo ti un rato. Gracias. Creo que me sonríe. decides yo vos ou teño que decir eu? O que? Nada, home, que me estás explotada, amigo. Rainbow. O xogo no que me marginan. A que sí? Dices eso? Sí, eu creo que che conoceron, Dixo, ten unha cara de gilipollas, bueno, pois que me veña a decir a cara de gilipollas Ah. que teño. Non queres beber? Eu quero beber. Aguántasme. Sí, vale. Vou te jalamar como comes. Vale. Ai, bueno, deixei a carteira no coche, alguén me dá monedas. Eu estou facendo stream. Non Tes monedas? Ai, é verdad. Gracias, Iván. Mira, de Maradona. Non me cae moi ben ese chico. Cobertura, vou para fora. Unha botella de agua. A cobertura. Menos mal que salí. Xa salí. Fai bo día, Pese ben? Guai. Petouse de todo? No, xa está, creo que xa está. Home, Pero espera. Petouse-me a min antes tamén, era culpa miña. Xa está. home, non sei, ponme 0 views. A min inflaman piñón todo o tempo. Mas é que está contando como outra vez. Sí, ao mellor empezou outra vez, pero bueno. Dille que recarguen, escríbelle recargar, ¿Y quién coño está? No, son frijoles. Aí está. Listo, non? Aí está. 87 ahora mesmo. A mí non me vai. Vamos. Espera que bebo. Vai vos ahora.
Ballerina cappuccina. Además está fría, tío. É que é moi difícil. Moi difícil así. Ay, que se me congelou a Jorge. Ahora non está. A groxa. Aproveche. Viven 87 personas, non está a ser tú. ¿Dónde íbamos? ¿A la Alameda? Mira que vos comprei. Vale. Non me gustan, pero cómeche. Como, home, come, non hai fallo. Vamos a Alameda? Sí, vamos para Lilo. Perfume definito. Ti verán dixo unha cousa que non se pode dicir en stream. No. O que? Pero, Dixo unha cousa. este non che gusta? Mari Carmen. No. É unha cousa sobre o seu pito. Que non vou cantar, que xa pongo a música. Buah, pero na Alameda non imos ter luz. Ali no de... Ai. Pensei que me ibas dar, estaba. Vamos roubar na Alameda que está cheo de maleantes. Xa poden ser corredores de Que me van Quen roubar? puxo eso? Que me van roubar se o único que Quen puxo o único eso? que para roubar teño nas mans? Sale igual. Non ti nada máis. A min déxeme que meter a mano no bolsillo, pois. Vamos para ali ou que? Que irades? Para ali facía... Pa zona B, ya de haber luz por Ai, ali. leva flores. Pa zona nova. A mí nadie me trae flores. Eu paso. Cajo en Dios. Non sei, pero... Tampouco preguntei. A ti non che flores, só unha vez. Unha vez. Unha vez? E algunhas veces. A mí ninguna. Tens unha flor? Ah, Que pasa? é que aquí pensei que era o vocalino, no, pero o vocalino está aquí. Aquí hai luz. Levo Aquí hai luz. No, vou posar a botella, supoño, non? En algún lado ou que? Non. Onde que ires? Mira, aquí. Aí. Hai que? Aquí hai luz. Tamén que sitio máis feo. Ah, mira, entrou Carlita. Moi mal, Carlita? Insultaronche antes, Carlita. Saudádeme que me vou, son sensible. Hola, Carlita. Hai un home que leva flores aí en mayúsculas. Jale, linda o nome, verdad? Sí, no, ali no eu tamén. Quen é Guarri? No, Donde? Ali, o millor. na rotonda é bo sitio, Ali tamén hai... Ah, non, mira, aquí ten o millor. Acabo de acabar de arbitrar. Queres? No. O sí, dame. Pon o trípode aí, fillo, poste diante. É que a idea era sentarme eu, pero... Tens que deixar cousas ao lado pola fama deles. Aquí non me collo o trípode. Tes moito trípode. Cajo en Dios, como apretaches esto? Eu? La Virgen. Debaixo dos andamios super estético de ir. Xa. A ver, chégate aquí. Así está ben, vese ben. Mira aí. Oh. Direi que estas están moi boas, estas, Vese ben, ben é raro. Por que é raro? Que estades na Gran Vía? Estamos descansando da obra. Tuvemos turno de tarde hoxe, ali catando a parede. Calo nos digo a tarde. É que non se ve porque está detrás do móvil. Unha ventana. Ah, mía. Oye, pedra, coño. Ai, que ricas están, non queres máis? Ah, sí, non, pero non era que non che gustaban. Non me del. Mira como tira da bolsa. Non te la vas a desos, Davis. Outro Ok. setup. Para cajar dentro dela. Bueno, cada uno. Pop. Vamos, ó. O sitio este é moi feo. Pon polo menos o tipo de veno. Buah. Vai ser. Estaba jugando un glaciar, Pero Davis apretón, imagínate. Pero ben así? Ah. No. Non é máis. Como unha ombrijiña desas. Pa fora. O sí. A revés. Pa dentro. Unha. No, hostia, pa dentro. ¿Más? Ahí creo. Ahí.
esto de que che exploten 8 horas a traballar. Co fría que está. Bebe outra vez aí, xa luego así, apretado. Que? Meu, Lástima fora. mira. Si, oh, é agua, pobriño, que pena me dá. Podes de comprar unha camiseta nova se queres. Non sería a primeira vez. Todo sucio, non? É Vale. agua, Davis. Que susto no pezón, está frío. Comes polo cu. Ahora vou ir cun pezón de diamante. Cuidado. Ai. Nadie está lendo o chat. Que puxestedes? Perdón, que estaba nos meus 15 minutos de descanso. Puxeron moitas cousas. Teredes queixa vos das horas de traballo. Mira, para facer abdominadas aquí, tío. A ver, dalle. Oh, bueno, a ver, outra. Cago en Dios. A Oxe, ver, non tira todo. agora ti. Mira eu. É que teño cores nas mans, ó. Mira, espera. Se manca nos pantalóns. É que me peso un móvil. Xa canto hora, pesado. Ah, non lle chego a barra. Non lle chego, espera que vai pasar un. Pero non lle chego a 100%. Non lle chego. No, porque ademais é que teño que facer ao revés, Davis. Para, deixa que pase. Que eu fago así. Non fago así. Pero daslle por aquí. Ah, non dá. Mirando para lá. Ah. Sí. Dalle aí. Uf, é que Axúdalle, é que Cibra. vou caer, é que caio. Ah, bueno, claro. Pero cuánto te deste? Que pisa? Aí está. Aí está, aí Ai, está. non podo, non podo. Uau, que va. A ver si no, veme a muñeca, no. Prefiero que no, prefiero. Está bien, está bien. Ay, Si verán en 2 meses fai 5. mira que somos payasos, En Xa, a verdade é que tamén che diré unha cousa, queixaste de 2 gotas que tes na puta camiseta e de que che piso o pantalón, no. No, porque está limpio, mira, non ensuciaches nada, está normal. Davis, son os pés do chan, da Pero da calle. igual, non mancha. Esto vai para a lavadora despois. Estáme explotando. Pero, ojalá escoitara a Irio ahora mismo. Que queren que cante? Non caran hasta que cante. Por favor, non vou cantar. Quen quere que cantes? A ver, contame. Porque donar o beat. E agora presionanme, mira. Si me presionades... Polas non canto. alertas, de que Cibran cantar. Pero eso é un gif, joder. Non, apagaron beat tamén. Despois, dalle vergonza que eu grite. Vas Non me comparar. dijo eu, amo. Dijo eu. Nada, hombre, nada. Eu iría outra vez cara lá, onde hai luz, porque senón... E lá debaixo dunha farola non che vale. Pois sí, tamén, se queredes, vámoslo. Pois veña debaixo dunha farola. Simular que traficamos, supoño. Ali, di David, di debaixo dunha farola. Joder. Ti tamén erutas. A ver, por favor, non me compares, O anda. móvil se muere, compañeiro. É broma. E Que- teño eu meu. Que broma, David, é broma. Pobre ovella, tú lendo o chat, que aquí podo lelo, pero é unha merda aquí. Pero, Que isto sí, murió así. ti non tes máis, teño eu. Espera un pouco. Porque ahora está moi baixo de batería e se me falla. Ah, eso da rabia que me pasa eso. Como é? Non deixo cambiar. Como era o canal este de... Creo que... Pac. Sí, non? Paco 235. Meu, fora coñas, que donaron 100 bits. Ves? Fibran? Gracias, quen foi? Pois non sei. Grazie mille a quen fora. Hola, Gustavo! Hola, Gustavo. Botastesme de menos. Feite Chao de menos. Todo este... A can, vou te botar absoluto de menos can a can. Eu a ti. No, Meu corazón e a de mí melón. non creo. Oye, en Callejeros Viajeros... Hoy, en Callejeros Viajeros. Podemos sacar unha foto, ¿no? Sí. Venid. Sácate. Ah. A mí que me den o móvil. Contigo tamén. Vale. Deixa isto, saco pola voz. Pues entonces póñome no medio. Ah, pero dá máis cousas. Póñome no medio aquí así. Gracias. Eu mismo. Sí. Venga, claro. Moitas gracias. Aí grabamos un segundo.
Trala, preparade, poñedvos guapas, poñedvos guapas. No, home, pero... Sí, pode ser. Unha parecida. Aí está perfecto, está perfecto. Aí está. Aí vamos sacar foto con... Aí te... Mirad, Muchas gracias. Gracias. hai que contestar a señora. Fotógrafa. Onde tiren os chavalos? Vamos para ali, non? Pois para debaixo dunha farola mismo, se queredes. Vamos a hacer un rollo... Espera, caixa a luz, espérate. Hai que... O mercado de xóvenes está complicado, hai que ir aos maiores, a mí non o que queda. E máis, hai que contestar, hai que contentar, non é máis. Despois quérenme todos de Nora. Non me van querer. E aquí que venden. Está un mercado moi mal. Está mal, verdad, Cibrán? O mercado está chungo, Espera, que teño aquí... A mí non me parece boa idea estarnos metendo por aquí na Hola. Alameda, que non hai casi luz. Meu, pois queres volver para atrás? Si se ve de sobra. Bueno, Vese de sobra, Mira, meu. aténdeme, mira, graba un segundo. Sabes o que eres ti? Este. Así. verdugo. Así me tratas. Tremenda panza, compañero. Meu, eu estou espera, que non me grabei, mirade. Ese son eu. Pero con machete, grabaste con Sí, machete? claro. Ah, vale. Ese son eu. 300 bits. Quen foi ese? La oveja, tens que cantar, amigo, non hai máis. Acabouse, canto por ti. Vale, vos que vos canteo por Cibrán? Cantamos, a mí enseñame a cantar e canto eu, veña. Que canto? Que queres que cante? Para que cante a canción esa que fixen de coña da puta bachata, Mira, así quedo despois de ir na bicicleta contigo. E despois de millo de piernas. Pero la canción de Cibrán. Clara, de me hiciste frida. El geo. Esa. Sí, dale. Non se cantei, xa me suele. Me hiciste Frida En los geollos. Na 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 Non hai máis. Nada máis. Eso é o que hai. Tenéis que poñer... Si, vou facer ahora cun autotune un enteiro. Que me Eh, denuncie Manuel Turizo. Que? Aquí non che vale, lo? sí, pero onde? Bueno, pues poñemos os... Ai, claro, claro. Pon un pouco. Aí tes. Por que non chamas a un helicóptero que nos enfoque para É arriba? verdad. O dron. Como un foco. Cando? Desde onde despejaste o dron? Meu, non sei se é payasos, mira. Foco tamén. A ver, ponte aí, anda. Séntate. É unha luz destas, unha rotativa. Postureando. Queda ben? Séntate aí, Cibrán. Toma unha brida. Caño. Para que te abrides. Fixeches caño? Calle vida. Aí. Salimos. Ah, eu que vou no medio, lo. Sí, claro. A ver, pon aí o string que non vexo. É a botella de agua? Aquí. Ah. Ai, que gana tiña de sentarme. Espera, que teño que pechar o Levo todo día sin sentar. Me falta Dios. Levo desde que salín do avión. Sí, claro. Deixo vos de fondo un momento. Pero está un pouco moi para lá, non? Pochando chumar en frente da testa. Eu A digo ver. para que xa máis. Que auténtica animada do Mira as marionetas. vese mellor, joder. Hai xente máis pequena que ese triple. Dios, que ben se me dan as cámaras. Cara que puxo. Escoita, que me dan as cámaras e está o móvil enganchado nun pau de plástico e non está facendo nada. É que estou cansada. Chat, estou cansada. Ai, mira que marioneta. Hai A marionetas. boas horas das conta. É a terceira Ti sabes vez que eu fui un decido. payaso? Non, payaso. Eu son. O Davis quere chupar cámara. Home. É o que non é cámara. Parece un plano de Got Talent. Contad os vosos talentos. Eu sei imitar a voz de Ralph. Eu son Agumón. Que ti? O sea, tienes que saber imitar unha voz, meu. O Mickey. Hola, amigos. Hola, amigos. Ese non... Un pouco, tiña que ser un pelín máis agudo. Esa é Hola, moi amigos. No, No, hai é moi de má. regular. Joder. Non nos imitar a nadie. Ai, espera que quito isto. Pois eu só sei imitar eso, a Ralphie. A Ralph dos Simpsons. Buah, pero estou cansada hoxe. A dos chinchón. E o can non vou volver a facer, Brais. Mira, di... Tirade bits para que David faga o can. Non vou facer o Sí, can. sí, no, pero- si tiran bits, falo. Non o vou. Que Sí, vergüenza. sí, vas facer, sí. Non o vou facer. Tirade bits, dixen unha vez tirade que Que non vou broma. facer. bits, para que... Na, o can acabouse. A can vouse.
Está cruzando o chiste. Por ali vai. La oveja, moitas gracias. Di que se vai que he quedado para cenar y celebrar mi cumpleaños. Paso moi ben. Felicidades. Besitos, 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 besitos. Davis, aprieta os huevos, vas ver como che sai a voz de Mickey. Que gañán sodes, tío. Ai, pero que é un espectáculo de títeres. Non sei, pero mira, ali está a É porque morte. non levan a Cibrán. A morte, vela. Eu non son un títere. Bueno, Non é un títere. algunhas veces eres títeres. Queres que che pegue un hosti con Algunhas traballo? veces eres títeres de chicos. Quen? El. Porque che teñen así controlado, amigo. Vale. Controladiño che Pero ahora teñen. cortar as cuerdas. A ver si é verdad. A ver si é verdad. Por las únicas cuerdas que uso. Que dixaus? Vos sabedes que Cibrán está sendo un gimbro? Lisa Simpson es una niña de mi clase. Ah, vou vos contar unha cosa. Vos sabedes que o vídeo este de Ralph chegou a Latam e insultaronme? Porque eles chamanlle Rafa. Rafa. A Ralph. E insultaronme porque imitaba mal. Ah, claro, porque non teño mi doblador. Pero non... Eu Pero solamente sabedes como digo... chaman a gigante? Sabedes como chaman a gigante? Botijo. No, perdón. No, é moito peor. Cantimplora. Cantimplora chamanlle Cantimplora. É por moito favor. peor o de Fast and Pero Furious. unha Sabes cousa como que din a chulo. Fast and Furious? Rápido e furioso. Bueno, pero é a traducción. É horrible. Meu, pero a gigante chamanlle Cantimplora, meu. Ti de verdade non te das Cantimplora, que si ves os Simpson enlatan aquí, os lajes van ser diferentes. Sí, claro. Pero é que Non eles se dan non, conta de eso. eles non. Pero si Sí, casi non tío. teñen internet, tío, calado. Ala, va. Por favor. Ala, vai. Dios, no, pero que me dá moitísima rabia. Non é xusto. Non é xusto. Sabes como vamos a estar? Bañao. Bañao. Mira que chulo, no. Os de Tistos, van. Davis, Que? as marionetas. A fixo unha ilusión. Son chulísimos. A mí non me A gustan. Davis. Por? Non me gustan. Pois son avestruces, non? Non sei que avestruz biches ti algunha vez, pero eso non ten pinta de avestruz, Eso parece... Describe a Eres xente. xuventos. É unha especie... Va perra un pouco menos, que a señora que está É unha cas- especie- é unha cas especie. marionetas igual son 10 igual as fai ela. É unha E ten especie. sentimientos. Xa o sei. Pero é unha especie de polo, sin plumas, con dúas patas. É chulísima, David. Ten moito gusto. Espera, que volvín a pechar o... Que día xente aí? Estou mirando, espérate. Estou entrando outra vez. Son as 8:30, mi máis xa de noite. Sí, xa non é. É o que ten inverno, compañero. Por que hai un drop de Twitch do Duolingo? Non o sei, pero sabes o que iba, tío. Unha pesadilla. Funada? Non é que este funada, tío, pero que non pode ser que unhas persoas que viven na outra punta do charco me estén insultando a min por imitar o doblaje español. Que queres que imite? O doblaje de Rafita? A ver. Mira. Pois... É que non sei nin como é, tío, pero fijo que é unha mierda para min porque eu... Pero é veo- Rafita ou Rafa? Di que é Rafita, pero eu creo que é Rafa, pero non sei. Rafita. Davis, bota un... Como? Pon is... Como se lee isto? Istilla. Estilo laio. Davis, bota un vídeo de candos na fumareda. Por favor, por favor. Non entendí. Eu tampouco. Aquí en Suiza xa noite. En Londres xa noite ás 6 da tarde. Sí, claro. As 5, diría eu, non? Ou son en Edimburgo? As En 4 Edimburgo- estaban cenando, amigos. Que se aproveite. Pois é Rafa. Ves como é Rafa? Si que eu xa o dixo. Como que as catas estaban cenando? Sí, porque xa Onte as 5 cenei de ás noite. 4:30 da As tarde. cinco. Agora te deitas. As 6 están na cama xa. Eu deitei má hora europea, pero... As 5 están todas as tiendas todo cerrado. Bares, tiendas, todo. Ás 6 da tarde vas para a cama. As 6 da tarde. As Esa 6 xente ás 7 da tarde xa está de Está na copas. cama, sí. Sí, en plan, é de salir. Como que... E ao día seguinte tamén madrugan ás 5 ou 6, Mijo, pero que si tía previas faz ás 6 da tarde, hasta as 6 de mañán van 12 horas. Xa o sei, sí. Xa o sei, xa. Agua, De feito, acórdome que cando fun a Edimburgo, estábamos por aí, éramos os únicos que estábamos por aí, a eso das 12 da noite parecía son as 5 da mañán. Todo cerrado, todo ás 12 da noite. Sí, sí, está pechado, está pechado. De todo, De todo, de todo. 100%, sí. E de feito, nós estábamos no barrio este de Whitechapel. De que? Whitechapel. Chico. Como é, como é? Notas que eres Whitechapel. nativo, Ah, sí. eres nativo, non? Ai, Natural de Birmingham. Sí. Pero ti que tes un B1 de inglés. Eu non teño nada. No que ten un ter. 7. Eu Home, teño- para ter tanta pronunciation. O inglés da ESO e vaite como moito. É de bachiller, ou? Eu non fixen bachiller. Ah, bueno, foste xa para... E ti sí? No. Ti tampouco? Non. Fixen o bachiller únicamente. Va, gilipollas, en verdad. Va, no, pues, Podía haber saltado en esa etapa. hai que ter vídeos, sabes?
No, pero que eu non teño, eu Cada tampouco teño ningún título de nada de English. No, eu tampouco. Pero sabedes cando me sale inglés? Cando, mira, hoxe, por exemplo, cando iba a pasar as cartas estas de Pokémon gigantes, o chico do mostrador xa me mirou mal de primeiras. Aí sale un inglés amigo fluido, cando me... Dios, sabes, é como instinto de supervivencia. Porque lle empezo a dicir eu, no, my teammates flew with Welling and they have no problems with the cars, tal. Esa, claro, dixo eu, I am not factoring these cars because it's a no sense, sabes? No sense, que non ten sentido. E o tío vai e dime, okay, come with me and talk to the cabin crew. Eu, pois sí, pois vou ali contigo, aí vou con el, ca maleta, cas cartas, con todo enriba. E chego polo camiño, e claro, dixo yo de que non tiña sentido o de facturar as cartas. E vai tipo, mírame e dime, yeah, sure, eu, que tío es tonto. Mira, todos los idiomas son Pero iguales. entré de primeiro no avión. Bueno, Todos los idiomas son iguales. Todo é galego cerrado, un máis que outros, pero outros máis... pois agora vas, Dame unha regalito. vas a Rusia e posto a falar con Eu eles. falo gallego en todos lados. No, perdí para que te entendes con eles. É verdad. Te entender vas. Temos que dicir ao Chad unha cousa que temos que facer. Que cosa, mariposa. Non prometo Que vamos cosas ir a- non vas cumplir, Eu non me prometo, no? Que vamos a ir? Que molaría facer. Pero que vamos a ir, dis? Eu digo de ir, Eu tamén, non? sí, Vale. ao Portugal, á feira de Valença. É que vamos ir ao feirón, pero queremoslo gravar. Sabedes cando Eu é? creo que vamos tamén a gravalo para formato para Vídeo, YouTube. YouTube, para editalo ti, eu... Edito eu, mando eu a un colega para que o edite, non te preocupes. Pago yo, obviamente, vale. Pero pagamos entre os tres, hombre. Meu, ti deixamos os meus contactos. Vale. Xa os exploto. Imagino. Sabedes cando é o feirón ese? Que se os saben no chat, saca o móvil que non lemos. Nos agarda pa chocho. A veces dá medo decir cousas a merda. No, non sei os brazos. És un cagón. Non sei os brazos, amo. Tedes que ir ao Grove un día, é que hai ali. Podemos ir, Provistas. podemos ir a probar. Por que Como iba ese tipo, chaval? quedaste só? Iba teso. Tiña un pau no cu. Quedaste a mirar? Que parece que iba andando como se tivera un pau no cu. No, Vou bajar a mirástelo como se che fora roubar o móvil dele, fíxestelo. Home, claro, viña teso cara ao móvil. É que vos non o bichedes, pero viña como unha vara aí. Se Mira que mirades cámara en Google grande. igual acabades antes. San Google saberá ou que? Meu, elo ningún de vos sabe cando é o feirón en Valença. Lucas, é raro que digas ti eso, porque ti sábelo todo, amigo. Ti... Cuidado, cousa que se fala por Lucas Discord, Luquitas. ten resposta para todo. Eu sí, teño. Outro NPC. Carao, dei. Aceptará unha misión secundaria. Se me Che van- acer... O que creo que che van a meter é unha hostia secundaria. Van a No. poñer os morros así. Non, home. Así che van quedar, mira, como este. Non hai peleas se dous non queren, Cibrán. Eu nunca quero pelearme Al con igual o nadie. outro, sí. Bueno, Se o outro pois xa quere pode pero ter ti non. estas pernas, amigo. No, con que che meto unha hostia que de No, primeira xa quedas aí de tiradillo e descansando. A momir. Amo, mir. Hai mesilós ben bois. No sillón. En no Grove. É marisco. Ir a Francia, que imaginas? Que vou ir eu a Francia, que? Que vou ir eu a E Francia? aparte en Francia faz e falan todos No, así. a min... Sí, tío. Ti irías a Francia? Eu que sei, tío. Hai que ver. Eu andame, eu non quero ver, pero... A resposta é no. Pero ti imagínate que das que facer escala en Francia. No saludo do aeropuerto. Xa, pero estás pirando Francia igual. Si vou a Francia para salir dela. É o truco de baixar o brillo un pouco. Esa é outra cousa. Se vas a Francia para salir dela. Claro, si vou a Francia para facer escala e pirarme do lí. Eu iría, pero non falaría cos franceses. Claro. Francia é bonito. Sí. O país sí ten cousas moi bonitas, pero a xente non é Digo bonita. Francia ciudad. O sea, Ah, nunca estuve. París. Nunca estuve. Pero debe ter cousas chulas, joder. É como Madrid. Madrid non me gusta, pero debe ter algo chulo, No. bonito. Vamos a ver. Sí. Cousas chulas ten. que ten, home? Cala a boca. Dame a Juan. As feiras de Valença son os miércoles, diría. Pois vedes o día de asuntos propios. Si total este hora ten un bitcoin, vai che levar a... No, acabouse, deixas de Quen tiña traballar. razón? Quen tiña razón? Non, xa non lle fajo porque cando mira mal, Merce fai unha cousa. Mira mal, no, a primeira ríese. A segunda mira mal e a terceira é o peor que che pode pasar no mundo. Exagerado, era virgen. E nunca lle fixaches mal ningún. Imagínate, nunca cheguei a terceira. Dedícache. Ir a, No, eso é mentira. ir a Francia é como ir a Barcelona. Por qué?
Porque hai franceses. Non sei. En Barcelona, A mí en en Barcelona hai japoneses e chinos. Pensei que ibas a decir outra cousa. Pois a mí en Barcelona gusta. Meu, ai, no. Tengo a cabeza atrás. No, joder, en Barcelona, mira, eu fun a ver a Sagrada Familia porque nunca fora. E fun bueno, en febreiro creo que foi, ou en setembro. Pero Bueno. Barcelona está guapa. E fun ali, o que hai na Sagrada Familia, todo o que hai alrededor da Sagrada Familia é Japón, China, Asia, asiáticos, tío, está petado de asiáticos. Entonces é a Sagrada Familia. É unha tras outra, unha tras outra. É que me mola moito os chistes asiáticos. Sí, A min os asiáticos racistas arrasan, se chama. non é son racistas. No. Gustaría ir a Japón, gustaría ir a Corea, No, pero si ti dis que fondo de lecha, eso é un pouco racista. pero é con Pues estás amor, sendo tío. racista, tío. Porque estaba imitando a David. Estás Pero- sendo racista. Pero que non é un racismo, a min gustame moito, tío. Eu son fascinante. Son fascinantes. Pareceme fascinante. Al palo, Pero- de Carlos para pero- Carlos. Fascinante, di. A min pareceme fascinante todo Asia, joder, a raza que flipas. Nunca fun, pero quero ir, coño. Ah, sabedes que? A India non iría. Eu sí. Non. Sabedes moitos que? vídeos. Temos que gravar un tren de TikTok. Un tren de trintrón. Un tren de TikTok para que a China vexa que Davis non fai nada malo na vida e non o banee de TikTok, e non diga Bañao. Bañao. ¿Cómo estás? Bañao. Esos son os de Tistos, hombre, son así. Eu imagínome, é unha casa editando que bueno. é unha casa editando un vídeo, subindo o vídeo a Tistos. E o chino en Asia vendo os sabes, pasando. Este sí, este Que é non. o que fai este tanta sí. risa? Bañao. Cara de asco. Bañao. É broma. Fixo nada, eu podo estar riéndome, pois Ei, código? Postal. 15.210. Non se sabe onde vives. Me cago en... Bueno, non se contaré xa. Digo eu. No, é tan misterio. De onde será? Será de Carballo? En stream. A risa de Brais mola moitísimo. Sempre que Que Brais di? en stream. Teño unha ferida aquí, Donde? a boca. Eso? Atrás de todo, non sei. Pero doime porque mastico, é como que collo a piel do papo. E quédame, o sea, como explico isto? A ver, espera, vou a poñer en contexto. A min quitáronme as muelas do juicio de abaixo. Notas. Dalle. Por favor. Quitaronme as muelas do juicio de abaixo. Entonces digamos que a A miña piel do mandíbula... papo. Que cando dixo que era do papo, meu. Ai, que gusto chamolle papos. No, eso non son papos. Papo é da cona. Ala, vai. O máis Cando diste yo cona papuda, o máis fino de todo Eu Santiago. non dixo eso. meu, o papo é a cona. Meu, non. A cona papuda é como sin papuda, sin ser papuda. Sin papo. Borra. E despois podes papar unha cona, que é distinto. Borra. Atende. Está o nivel. Vou a contar. A min quitaron as muelas do juicio. Entonces digamos que ao final no, o sea, a min a última muela hai un hueco porque onde estaba a muela do juicio. Entonces ese cacho como que está pois o oso. Pois que pasa? Que eu creo que fíxeme daño ou non sei que coño, teño unha ferida aí. Entonces a piel do que é un moflete, do papo, cando eu mastico... Non mo vendes. A Ai, piel é do como que- moflete, non É do como papo. que o pillo entre os dous osos e fagome moitísimo daño. Eu sei a solución para eso. Metes un dente facho como o Tetris, desaparece a fila completa de dentes. Vos estedes me entendendo, verdad? Un lego metes aí. Si, home, eso pasa cando tes aparatos, non tuviches aparatos nunca. Mírale, parte da cara que está entre a boca e o pescozo, especialmente a punta que termina. Que di este? O papo... Isto. Este é o papo. O papo, os patiños... Este. Nunca tiveches aparatos? No. Pois os aparatos pasabache moitísimo eso, rascabas por dentro, mordías. Buah, pero é que... Todos os días, As bochechas, bueno, tamén. Gracias, Wisma, por esa suscripción. Gracias, Wisma, por esos 5 suscripciones. Pero 5 por cada un, entón xa sabes. 5 por 3, Cantas? 15. Regalalle unha Merce, que Merce non está suscrita, que non quere pagar. Eu sí que estou suscrita. É broma, coño. Ainda por encima. Apaga. Vais a matar ese na bici, Bueno, E se mata tes que ir que é o misión de socorro. quedo ca bicicleta. Acabas de quedar moi mal, que sepas. Por qué? Porque tes que ir a axudar yo, Eu chico. non estou capacitado para axudar a nadie. É o misión de socorro, meu. Para chamar a alguén para que lle axuden, pero non Pero podo... ti tes que ir a xunta del. É Pero visión non de tocalo. socorro. Ou sí. Non tes por Non que tocalo. tocalo. Non creo que che pase a lepra. Corazón, a Ou- ver. Ou sí. Ai, por favor. A ver, falade. Estades aí Que- mirando. Ai, Nunca que se risa sabe. me fixo do puto cascanueces. Cuidado, Cuidado. Foi Está grabado, pero non está grabado de todo. Está grabado foi despois. buísimo, foi buísimo.
Vaya dous, estás pompa. Quitas o puto dedo. Eu metín o dedo no cascanueces. Esta apretou de todo. Eu No, pensei que pero iba... aténdeme. Eu traballo cas mans, entonces eu teño moita forza nas mans, porque a meu pai tamén lle pasa. E non controla a miña forza nas mans, en sí. Entón, este tonto díxome, pon o dedo dentro do cascanueces. Metí o dedo dentro, apretoume, pero pellizcoume solo. E dixen, tal. E dixen, mete o dedo e fago, pas! Cando quito o dedo, tiña o dedo aquí medio partido. Quen compre ese cascanueces vai lle chegar unha uña nos dentes ao cascanueces. Bueno, exagerado. Meu, ti non vi... Mira, ainda está aí. Pero non che dou unha uña. Non, coño, pero a toda a nos zona esta. cimentos. Buah, que non controlei. E claro, empezou a reír. Eu revireime aí, casi caiu no chan. Home. E a modo, pasaste, Davis. Non foi así. Si te estabas partindo a polla. Si eu che fixera daño, eu che fixe moito daño. Merce. Davis, estabas te rindo, estabas chorando da risa, meu. Eu caio da bicicleta, dou rolos polo chan, rompo unha perna, o primeiro que vou facer é reírme. Bueno, romper unha perna non. Cando eu din os dous rolos ali nas pontes, non te reístes. Primeiro asusteime, dixenlle, estás ben? E despois rime. Cando vexo que non pasa nada, ríeste, coño. Claro, xa me río de primeiras. É todo por gravar un vídeo. No, todo por ir ela atendendo o móvil. Claro. É que estamos facendo co móvil. Ah, gravar un vídeo para ti. Para pasarlle a Cibrán, acordas? E pasou. Hola, Cibrán, imos na bici. En canto colgou o móvil e iba a guardar o móvil, xa a bici estaba por riba dela dando voltas polo arroa baixo. Si, é verdad. Este baixando da bicicleta, bum. A cara non vai. Non que te estou fea. A ver, me cago en... Aí xa está. Buah, buenísimo. Eu primeiro descojónome e despois axudo. Claro, ves? Eso é o que hai que Quen facer. puxo eso? Lorena, chamas. Ah, vale. Si rompes unha perna, vas rir polo carallo. Es. E se Davis partir un dedo non iba a reírse. E estaba chorando da risa cando a min. Pódese ver perfectamente A ver, no home, vídeo que grabo. doeume, pero tampouco foi para Es un tanto. pouco exagerado. No, doeu, Se están grabando en Doer, TikTok. doeu, e despois sentín o dedo quente todo... Buah, Pero ten- no, pero estaba moi rojo. Pero ten da exageración. Estaba moi Ten da rojo. exageración. Si, un pouquiño sí que exagera ás veces. Bueno, Sí. Un pouco, sí. vos tamén. Sí, Quen é o máis Mira, exagerado daqui dos tres? Davis. É porque ti. Iniciade unha encuesta, Brais, quen é o máis exagerado, Merce, Cibrán No, ou eu? podemos debatir entre Cando nós. fomos ao sushi, dixeches no vídeo, si levas comido 11 cousas destes, comerás 4. A que te os conto? Comerás 4. 5 como moito porque non viñeron 11. Éramos 5 personas, é imposible que comeras 11. Imposible. 11 igual non, pero 7 sí. Dixeches 11, 12. Pero decían toda a noite. É En toda a donde, noite... é donde comeches máis deses iguales. Dixeches, cando levas comido destes non sei cantos, foi o que dixeches literalmente. Exageraches. Ai, encántame meter leño, me discutí de máis. Mira, quen é o máis exagerado dos tres? Aí está. Que empecen as votacións. Davis, Sí, Pa min é a máis deles. exagerado eres ti. 100%. Merda, que lle din? Fas... Que fas? A vista vale, de moderador. Vale, no, está ben. Está ben. Pensei que lle deras a iniciar directo. No. Chulada, imaginas, tío. Eu É quería... David. Eu quería votar que a túa cuenta, non hai debate. A Merce chegalle ben tamén, ese Quen José. puxo eso? José. Este vai baneado. Non, Trai. vai baneado. Trai para Non, pois eu desbaneo que eu son mon no teu canal. Eso da majaita que estás no teu. Non Eu o son banees, aboneadora. non o banees, só pobrilla. Este por simpático. Onde está? Non o banees, mira, Quen é? aquí dalle aquí e dalle a Merce. Que no! Mira, todo o mundo, mira. E ti tamén. Canto como Eu va? eu Como botei de imos? 0-0. Ben, Home. perfecto. É que... Oi, espera. Joder, como se... Estás che complicando moitísimo. É que eu solo... Cando estou con el e ten que marchar, dime, vou me vestir que van ser as 5 e son as 4:15. Eso tamén, eso faino moito. Si, Eso faino moitísimo. é unha Pero- Moitísimo. Eu son unha persona Mira, super espera, puntual. dijo. Si hai un día que quedo con Davis, vaime mandar, imagínate, quedamos 6 da tarde. Ás 11 da mañán vaime preguntar, o mensaje vai ser: "Que lo, como facemos hoxe?" Interrogantes. Non lle contestolle. Bueno, quedamos a tal hora. Estás facendo quedar mal. Para, pon, vale. Ás 3 da tarde vai che poñer. Bueno, quedamos ás 6. Eu. Sí. Vale. Ás 5:15. Ou 5:20. Bueno, voume vestir e salo para aí. Joder, vale, home, vale. Está ben. É verdade ou non? Ah, que sí? Sodes malos, Non é ser malo. Así como Cibrán chega tarde, Xa estamos. o 90% das veces. Con vos cheguei tarde 2 veces. Non vou 3 entrar en como debates. moitos.
A ver, que No, un dice? pouco máis. 5 minutos. Máximo. No, eu creo que, bueno, aí Pero eu non creo que podo a única cambiar a vez. moto. Eu creo que a única vez Unha que vez cheguei tarde. chegastes tarde foi no do rafting. É cando cheguei tarde, 15 minutos. Buf, este se iba a arrancar para Padrón. É quedarme dormido. Davis iba a arrancar para Padrón. porque O está- día do é rafting. un templao. Mima a chamarche por teléfono. Non ves? Davis, Sempre fai eu o aquí mismo. deféndete, gracias, Bryce. Isto paro. Que di este, Vanema? Ai, non que é moderador. Eu acordo unha vez que quedáramos a 1 hora e Merce, cando faltaban 3 minutos, estaba levantándose da cama. Bueno, home, pero porque hai veces que hai que recortar en tempo, que pasa? Non hai problema ningún, se tens moita presa, pois Aos o que hai. 3 minutos, Colega. Xa puideches ir co pijama posto. Seguramente, non? Eu non é, mira, eu cando vivía aquí en Santiago, aténdeme. Ao Corte Inglés eu teño ido así en pijama. Así. Sí. Así o Eu hipercore. hei de reconocer que cando iba a clase ao instituto, E levabas o pijama por debaixo. por debaixo do chándal, tamén. parte de arriba e parte de abaixo. 100%. E a camiseta que dormín toda a noite, Agora, é un pouco guarradilla, o Esa pijama un non pouco durmes. guarradilla. É a mesma, o sea, pijama. Xa, pero non sodes igual nas patas que... No, O sea, ti a nos parte de brazos. abaixo solo. Sí. Eu toda. Eu poñía todo por riba e iba para a clase. Total, para estar aí 5 horas sentado, e chegaba a casa e duchábame. No. No. A ver, vas máis Un día abrigadiño Dios, tamén, te non digo. pasaba frío ningún, Eso era a gloria. Eso sí. Non vixo nunca. Eso era a gloria. E despois a de cajar no baño dos minusválidos. Non cajaba nin Dios aí. Estaba limpio eso impoluto. Non había ningún minusválido no colegio. Buah, a min é que me encantan as anécdotas de cajar, tío, porque que me fa moitísima gracia, fa A min tamén. moitísima risa. É buenísimo. Non entendo por qué. Buah, é que é graciosísimo, de verdad. Non, porque non entendes a putísima vibra. Vibran as tripas cando cajas. Pois eu sagrado vi sempre. Eu se tiña frío xa non iba a clase, quedaba na casa. Eso faría o Cibrán. No. Nunca faltastes a clase? Por ter frío, non coño. Non, home, coño, bueno. Faltar, eu non faltaba moita clase. Bueno, o sea, Eu non no autobús faltaba a iba. clase porque pasaba ben na clase. Non facía un carallo, pero pasaba de puta madre. Un puseo de pan- Unha vez expulsaronme. O sea, Da clase. unha vez, mira, es conto vos a historia. Éramos 4 energúmenos atrás de todos montando jaleo na clase. Espera, vai a tiróns, espera. Ten que vai a tiróns, por? Mira aí, Twitch está indo mal. A ver, mira aí. 20% de batería está. No, pero mira os KBS. Os K 4000, A 4000. 29 FPS. Vale, conto vos a historia. Vale, daño. Éramos 4 desgraciados ao fondo da tua clase. Conoso o seu. No, Vale. pero eu sí, boa xente, verdad. Pero estábamos armando un Cristo na Non moito clase. a padre, verdad? Armando un Cristo atrás. E claro, veo unha profesora que a día de hoxe, non sei se se girado na clase, tamén era moi boa persona. Pero nos éramos uns hijos de puta. Pero tes queda algunha asignatura pendiente, meu home, No, porque eu cheguei a ir con un pleno de No, todos. dijo ahora porque a pelota que lle estás facendo a tipa, A ver, coidado. A movida Instagram. é que estábamos os 4 rompendo os huevos atrás e a moi inteligente tivo a gran idea de poñernos un en cada esquina da clase. Que pasa? Os berros de atrás converteronse en berros dun lado ao outro. Pillou unha baixa tipo por depresión. E a todos unha semana ao Zulo. E o Zulo era unha habitación que non Como podías que o falar. Zulo? Como? Unha habitación sin ventanas que non podíamos ter contacto co resto da clase. Do instituto. Tiñas un recreo solo para Pero ti. se é unha clase de Guantánamo, meu. Eso era no instituto de Brión, fai... É verdad, chaval. Viste eso? No, Brión. En Barteminas vi unha cousa por aí. Brión. Era un cuarto, literalmente, de 2 metros cuadrados cunha... Non tiña recreo. cunha mesa, unha silla, e non, tiña recreo, pero non podía coincidir co do Nos- resto. Tiñes un plan o Pero recreo. que dis? Pero que tiñedes COVID Tuve ou algo, unha meu? semana así, non, por armar jaleo na clase. Pero eu fun listo, porque eu sabía que me iban a chamar a casa para contarlle a miña nai Descolgastes o o teléfono toda a mañá descolgado. Home, chámame parvo, director. A mí non son tan tonto, Tonto son, pero parvo non. Pa David todos son boa xente, pombe negra, diría. No, a ver, esa profesora era moi maja. Cibrán ten pinta de ser responsable, home calado a boca anda. Non sei, pero alguén que non ten moita... O ano siguiente, Gustavo. caíame tamén esa profesora, que o ano siguiente, faleille de primeira, xa nada máis empezar o curso, e dixenlle, este ano vou me portar ben. E solamente por portarme ben, xa aprobei. Eran outros tempos, Increíble. O máis estudioso da puta clase. Como que deses 6 votos Davis, un Merce? Quen foi o que votou por min? Bueno, é que foi Brais fijo. Pois mira, iba a facer stream lunes, ahora xa non fago. Piches que chantajista é? Piches que chantajista é? Sí que son.
Por lunes non chames, que non vou estar. Elo? A min expulsáronme por romper, no, por sí que vou estar. Por romper unha ventana e eu non tiño culpa que a ventana caiu ao chan. Saber estudiar. Como que no, pa muiño? Vale, sí que vai facer stream, cala a boca. E tamén me acordo unha vez que rompí unha bombilla Con que? cun estuche destas largas, destas que son un tubo. Sí, as barras, sí. E chámame pa o despacho pensando que iba a ter que pagar 20 Tres euros merce, ou así. bueno, xa me estás empezando a tocar o nabo, Baixa. Pensei que iba a ter que pagar 20 euros ou así pola puta bombilla. E sabes, 20 euros sendo un rapaz de 16 anos, dis, é pasta, sabes? Sí. E eran 2 euros. Pero montaron un Cristo bueno. por rompela, tío. Home. Rompín outro. Home, 2 euros paguei 4. Así rompindo. Se volvín a clase, veña outra, xa que teño que pagar 2, lancei o estuche outra vez e que... Pero eres un completo retrasado, é increíble. Pero es un completo... Pero, Home. ese chaval... Pero moi retrasado. Eu no instituto era moi liado. No, eu non... A mí gustaba Non moito. aliei moito, O lío gustábame. Que raro que non seas medianamente formal. Bueno, Sí, formal. É que xa fixen A con ver. todo o que teño que facer na vida, neniño. Xa está, xa... Pero cantos anos tes? Eu, 32... Pois tranquilo que xa fago por ti. Vale? Mañá xojo. A que? Ao rugby. Que dis? Ao final sí? En donde? Aquí en Santiago. A que hora? Este chaval, A sete, este a chaval sete. non. Podemos ir ver? Sí, claro. Añen por ti, David. Ambulancia. No, é que ela dixo que estaba mirando de rugby. Levante pa conxo. Bueno, mirei. O Vin que sea, había entonces non me equipo en vaciles, Santiago. joder, non é algo Meu, increíble. Como increíble. Sendo ti, chamas a un equipo e dinche de xogar. Dime, mañana xogo rugby, pode ser. Ahora, mañá can xoga no seu Home. sitio no partido. A ver, Pero pode ser un aténdeme unha amistoso, cousa. meu. Aténdeme unha cousa. Ou unha pachanga. Aténdeme unha cousa. Ti Eu dixeches... non sei así que me vamos. imagen... No, aténdeme, eu non sei que imagen tendes vos de min. No, ten, Pero ti- non general, non englobemos. Pero ti crees que eu mañán dixoche, por exemplo, sí, o sea, domingo Día, vou ir a facer parapente, pero sin ninguén, vou ir eu sola cunha bolsa do Gadis, así a facer parapente. É sin parapente. Dime, sí, Non, é o verdad. mesmo. Fillo. Eu dixoche mañán, cúndeme xogar ao golf. O sea, dixoche un día, cúndeme moito xogar ao golf. Ao golf. Ao E chego un sábado e dixo, mañán vou xogar ao golf, pois creo, nin que fora eso tampouco atracar un banco. Non sei se conoces a alguén que xoga ao rugby. Hai unha cousa, non. Pois eu que sei. Pero en algún momento da miña vida probarei o rugby. Eu creo que se me iba a dar escandalosamente ben, porque son moi rápida. Son moi rápida, estou fuerte. Pero estás moi mal, Por que? pero fatal. No, porque ti date conta, que estuve vendo, estou mirando como é. O rollo, ti, no rugby, Ti daste conta que a xente que xoga ao rugby, sí, a bueno, propia xente que xoga ao rugby non entende como se xoga O rugby mola, Porque merce, eso non recomendo entende nadie. moitísimo. Quen Digo, xoga ao rugby? Wisma. Wisma, tes un equipo de rugby femenino? Non, pero mellor ten suscripcións. Para regalar para que o compres. Por que non montas un equipo de rugby? En Santiago hai As un. sardiñas de Noia. É que fai me falta xente para xogar. En Santiago hai un, hai un E equipo de ríes. rugby femenino. Fin da votación, 16-13-0. O de que Cibran non teña ningún solo punto de exagerado, pareceme raro, pero bueno. No, a ver, O Cibran rollo ten defectos, pero da exagerado non. USC, non exagerado, o sea, non sei se é da USC en sí, creo que sí. Hai un equipo femenino de rugby. E xogan a nivel, pois eso, Pois eso. A nivel poseso. Claro, tan No, que pero xogan a poseídas, nivel... perdidas. Poseídas, Ai, vamos. Dios, E corren así, corren así. Van loca, van loca. Dixen eso, a nivel poseso. Pois eso. A nivel poseso. Vomitando pola boca. a nivel Como te chamarías autonómico. en nombre clave, así un mote de xojadora de rugby? Quen yo? A ti, Kenya? No, Sí. Anabel. o Merlín asesino. A xova saltarina. Anabel, que está poseso. No. Quen yo está chulo. Quen é Kenya? Pero é algún conocido? ou- No, é un tiburón. Unha Quen é un tiburón. Pensei que igual lle chamaban así. Se é un nombre en clave para min, un tiburón. Ei, tiburón. E celebro así. Os fendetestas. No Barbanza non hai, mi madriña. Esa mirada á cámara é moi de Office, Mers. Sí, sí que é. Por aí- De que? Encántame. ¡Ah! Temos que facer unha cousa, temos que gravar unha intro para os tres. Asustaches-me. Temos que gravar unha intro para os tres como se fora Friends. De día. Sabes? Pero No, somos- de pero- noite. Pero somos poucos. Pero somos tres es multitud. Home, depende para que este. Cibran. De tres está ben. verdad. Entonces, habría que aténdeme. Mira, vamos a explicar. Vale. Sería, por ejemplo, ¿no? Eu vou andando, ¿no?
e vou así e miro así para a cámara. E congelas ese frame e poslle o meu nombre. Merce. E ahora ti, Cibran. Merce. Bueno, o nombre que, sí, dame igual. E despois ti, pois farías outra tontería. O mellor estás, que podes estar facendo? Non sei, calquer cousa, sabes? E congelas o frame e ponse Cibran, Cibriño, tal. Buah, sabes que estaría Sí, guapo? David, entendes o que quero facer? Sí, pero estaría guapo el que aparezca cunhas cañas e despois eu ca bicicleta de lado. Claro! Con as cañas, por qué? Ti cunhas estrellas na man. É que mala fama teño, tío. Cibran, a ver, nena, eres un atleta híbrido. Levo Mete sin- agua, mete Cunha cerveza e unha cunha pesa. mancuerna nun brazo e cunha birra no outro. Cerveza unha semana. Unha semana. Eso estaría ben, eso estaría guai. Son un atleta híbrido. Como David, digo, o meu estallas- coach Abel. David estalle soplando. A David estalle soplando. Eu pídome cañoto, que non leín antes, Iria. E Davis toda a vida. Como? De que están falando? Non entendo. Xa é meme. Si, eres meme. Por qué? O da cerveza. Pero das pola cañas. vosa puta culpa, tío. Sobre todo deste tío. Que ora, Cibran é un puto gym bro, No, vale? E Cibran pode con está- todo. Eu flipo, tío. Este chaval vai, sabes o... Voy Queres a- lle contar voy- o de que vamos a pegarnos? Vou ir ao Olimpia. Queres contarlle que nos vamos a pegar? Pero en que disciplina? Porque hai dúas. É que podemos ir un día a suelo, si queres, Sí, a suelo, e fagoche unha chave, e despois en boseo, Eu van quero a ter pegar, unhas Pero dame hostias. 6 meses, xa. Pero ven con nos a boseo. Pero eu non quero pejar vos fuerte. Ten que ser suave. No, coño, eu Pero eu trancha que non a agenda, quero tu é altura e dar- teu peso. Eu non quero dar hostias fortes, joder. No, pero ti Se me podes dan unha hostia- entrenar, no, pero ti podes entrenar sin pegar. Que estás tocando os huevos, que se bloquea tan rápido que Por sí. Dios. A ver, déxame mirar. Que non, coño, eu refiérome non porque este fuerte. É que non quero ir a un sitio e darme de hostias fortes, No, sabes? pero que ti podes entrenar e non tens por que facer ni siquiera sparring, sabes? É dicir, ti podes ir, entrenar con nós, tal, jaja, fas, pois eso, melloras técnica e, pois, fas entreno de técnica. Non te tens por que pegar. Podes facer con Cibran o de tocar Pero non os se ombros, pode facer un rodillas. sparring suave. Sí, claro. Pois algo así. Ahora, no momento en que che rompen unha hostia, vais a querer dar fuerte. Entón, o sparring suave xa non é suave, fuerte. O sea, fuerte. Sabes? Depende como che den. Olimpia de Vigo vas a ir Cibran. Que Olimpia? A mí non É me unha gustan os competición de- Olimpia. Os do Olimpia son de culturismo. A mí non me gusta eso, Non tampouco, non me gusta o culturismo. E se nos metemos a CrossFit? Además, Non fago crossfit. ademais que tenche que teste que poñer en pelotitas e pintanche. Sí que che pintan, Así. Que tes as pelotas pequenas. Ti. Non che vou explicar, se non o entendeches. Que quedan con pito pequenos, que fan eso. no? Pinchanse. Ah, pero aparte, eso teñen que Natural de Santiago. pero que se teñen que tintar. Que te botan Vaya merda, Claro, por eso. Que meterche un dedo no cuxa, A quen? no cuxa está a batalla ganada. Vaya merda, David, CrossFit de que? Eu entendí en Cibri. Gustavo sabías todas, Gustavo ten moita Ai, calma. bueno, Gustavo si, ten máis calle ca farola esto de aquí, a Rela Virgen. Gustavo puxo as calles. Gustavo empedrou Santiago de Compostela. Mira, rironse os outros. Fixolle gracia Que aquí. me gusta a mí o crossfit. A min tampouco. Eu faría crossfit. Eu non. Eu non. Por que non? Poste fuerte. Que me gusta. Está ben. Prefiero sala, 40.000 Ah, veces antes. sabes a chavala esta? A que fixo o triatlón este que che mandei o seu perfil, que tamén fai bici? Fixo Sóname, sí. un naratón, que son Naratón. 4 kilómetros nadando. A mí Marquito estaba me falando del duatlón, que hai, correr e bici solo. 4 kilómetros nadando. Non- 4 non kilómetros secunde- Non nadando. secundo un duatlón, correr e bici solo, sin nadar. Pero cando? Non sei, o sea, un día hai que verlo, hai de monte tamén, que é correr solo e bici. Eu nunca fixen un deses, pero para empezar, eu nadar non sei. Pero terías que ir á piscina, xa cho dixen 40 veces. Pero que a min non me chama nada nadar. Si che chama a facer, completar un triatlón, tenche que joder ir a nadar. Ou que lle vas a decir? Levándome na lancha. Se vou a un triatlón, o nadar non entreno, nado ao perrito se fai falta e despois corro e Non volvo. tes cojones para aguantar o cacho todo iso nadando. A ver, mira, no triatlón que eu iba a facer son 500. 750 metros Sí que de todo. nado. É moito máis factible, é que ao principio, o sea, o triatlón de Son olímpicos moitos son 2 metros, kilómetros, Cibran. Pois, No, pero 750 metros nadando son moitos metros. Son varios largos. Que Son... parece unha puta mierda, pero son moitos metros. Canto mide unha piscina olímpica? No, pero ti conta nunha piscina municipal, atende. Canto mide unha piscina olímpica?
Unha piscina olímpica Sí, non que son sei, sei moitos canta metros, mira que- municipal, Ponga un son animalado. Que a que 25. vou no verán son 20 metros e 700 metros son moitos e de volta. Moitísimos metros, tío. É nadar unha burrada. Para ser crofitero tens que divorciar primeiro e empezar a quedar calvo. Quen dixo eso? José Lopal. Encantoume. Ascendeu a VIP. Non, porque este creo que é seguidor de Merce, non me sona, non Da me igual. É que, sí, a mí sona, iba a decir ahora que me sona o nombre de usuario. Gustou moito o comentario. Ascendido. Iba a roubar o móvil, así. Pois xa pode correr, amiga. Xa pode ter Non creo que chegue moi longe, Igual fai triatlón. Sí. Bueno, si é como o do programa, acordade? Sí. Viste xa que che pasei outro día? Quen? Por Instagram. Que era É como que o do programa. mandasme 30 vídeos por Instagram, Ah, no meu móvil. vale, pues nada. A dramática, obra. Non me leíches, a Pues ver. sí que hai movida aí. Hola, estou indo a casa a ver se me dá tempo a meterme ao chejar. É meterte o qué? Drogadita. Que sí que hai algo aí, Sí que Creo hai. que hai que ter entrada. Home, sí. Tipo una porta ticando. Ten pinta, non, Cibra? Ai, ti que sabes, igual está aí para saludarte. Hola, buenas noches. Un tío educado. Nin faimo mesmo. Nada, David, vaite a un triatlón antes de empezar a avisar de unha ambulancia para que te esperen nunha lancha no medio do río. Bueno, eso sí que non me colledes, No, eu creo que... Home, non triatlón, no, pero eu, eu faría, eu probaría primeiro cun duatlón. E se me mola o rollo, pois xa meternos a máis. Pero o duatlón non tens que nadar. É bici e correr. Xa. En plan, Mira sabes? aquí, pedimos unha foto. Non creo. Ti crees? Con nos un 100%. Porque Son seguidor de No, Mer. están mirando no móvil. É que a xente super cantosa. Son Aquí sí. seguidor de Merce, non me escondo. Estou aquí de rebote. Non, home, non pasa nada. Ah, pero non pasa nada. Aquí todos bienvenidos, Pero non hai gustó problema. en su comentario, eres bienvenido. Sí, é que sí. Sí. Eres bienvenido. David, pero o siguiente Bienvenido, a sí. un duatlón e triatlón que incluye nadar. Pero xa aí xa despois me preparo máis. Non hai nada máis por encima do triatlón. Decatlón. De Catlón. Pero aí vas comprar as cousas para facer o Claro, triatlón, claro. non? Toma un tiro no pé. Que dici? Merce. Na planta do pé. Estiro para Vas a arriba. estar agora no directo da 15, que carallo se vai falar aí? Sí, como? Non entendi. Ahora? Que vou estar agora no directo da 15? Non é hoxe. Da 15? Da No. 15? No, no. Que vou estar, home? Deixa mirar un segundo. Imagínate que tú vas. Son as 9. No, no, no. Canta batería tes? Teño, Hoxe es 20, pero de 10%, 15 hai que ir League, cerrando, Non de Queens League. hai que ir cerrando que 10%. Hai que ir, pois vai xa rei xa a tienda. No, cerramos e xa está, o sea, moitas gracias e o carallo. Que agradable. Fai primeiro unha media maratón. Nesa sí que a mí non me vedes. Eu Unha igual media sí, maratón. Son 20 kilómetros correndo en llano. Eu xa estaba apuntado un ano pasado e non fun porque choveu. Pero penso que si quedou. Que pasa? O de que porque chovía. Media maratón de Villa García. E chovía non fostes Eu, se vou chover, non salgo da casa. Si Xa o vou digo chover. sempre. Si Teño vou- perdido así de cartas. Si vou Pois, chover, oístes, non ao corro. cross de Broña vai que fostes e chovía, E chovía, amigo, non chovía. Chovía. Pero é un cross. Non é carreira. Mira cando vamos a un cross lo de 5 km, apetéseme. Porque E ti queres. tamén ves? No, eu Sí, por non. supuesto. Cando queiras Vas a vir eu a vou. un 5K beso, a recarallo. Por que no? Eu cross non. Pois con Pablo vas a ir a carreiras fijo, É que eu polo monte non vou correr. No, por é que Pablo tampouco Pero corre que moito por cross- monte, cross pero non é por trail, pedra, eh. por pedra, Non é pedra, por carretera, meu. A pasear solo por carretera, si non. No, porque es carallo os tubillos. Miramos un cross para ir. Apetéseme. Sí, pero no creo non estou carallo estou bien. Hola. Hola. Sí. Sí, claro. Saco, bola. ¿Con plazo o sin plazo? Así ya, la corola del siglo. Vale, ya está. ¿Quieres Ahora yo. Ya. Creo que non viro nada. ¿Qué? Sí, claro, vine vinde. para aquí. Vinde. Para hacer el sitio ali. Pero queda pouco de batería, Hai que ir Ao final cerrando. non chapas. A partir de cerrar. Hola. Seguidle todos, ¿vale, chicos? Chicos, tap. Tap, tap, tap,
Y cerrar la campanita, chicos. Bueno, está bien para cerrar el stream. Sí, hombre. Bien, chicos. Es que no me carga, meu. A min ahora sí, petouse todo. Pero sí. Mira aí, no. Que bien. Nada, Chao. Suscribirse todos. Eso, cerramos el stream, veña. Veña, un saludo. Pues non viro un directo, ti xa súa vida. En la puta vida. Fibra. Perdón. ¿Qué Non pasó? dixen nada. Gustavo. Espera. Espera, Rai- aguante do móvil, aguante do móvil. Sí, Raida Erfetti. Aténdeme, Brais, porfa. Gustavo. Aguanta o móvil. Cinco Aguante por- do móvil. Que vai zumbar ao móvil, David. Cuidado, Merce. Non lle vou dar un hostia como un piano. Gustavo. Moi mal. Meu, que non lle des ao móvil? Veo que ti sabes o que dixo Gustavo? Dame igual. No, Non no, o Pues repito, pégale, non o Gustavo, repito. non, o iPhone. Toma, dalle. Eso non se di, Gustavo. Raida Erfetti, Brais. Un saludo. Vémonos o lunes. Sí. ou así. Viquiños. Uy, iba a chegar un beso. Hostia. Ven aquí. É que fai a propósito. Ven, Veña, chao. ven, dalle un Cerro. beso, dalle un beso, Non dalle un lle beso, vou dar dalle un beso, porque dalle un fai beso. un seguido. Quero que lle des un beso. E tá. Casi se dan un beso. Si fai. ¿Cómo paro esta merda? Meu aquí. Non ten permisos, Brais. Ah, vale. Fue divertidísimo. Pero que dixo?